Bos días. Se estamos todos, comenzamos o pleno ordinario do 26 de xaneiro de 2016 cos seguintes puntos na orden do día. Primeiro punto. Asunto número 1. A aprobación se procede a data da sesión ordinaria celebrada o día 29 de decembro de 2015. Unanimidade. Comisión de Goberno. Seis minutos o portavoz do Goberno. Moi bons días a todos. Moitas gracias, señor presidente. Comezamos por este punto que ven a materializar ese acordo dunha sesión plenaria anterior de modificación do regulamento orgánico da Deputación Provincial de Lugo no que atinxe as competencias do Pleno delegadas na Xunta de Goberno. A proposta do Goberno provincial consiste en modificar o artigo 59 de ese reglamento de xeito que quede redactado do seguinte modo. Corresponde á Xunta de Goberno, e así será se se aproba esta modificación dende que sea definitivo o acordo, a asistencia ao presidente no exercicio das súas atribucións, as seguintes atribucións delegadas do presidente e do Pleno. Nomeamento de persoal funcionario e laboral, premiar e sancionar a todo persoal funcionario e laboral, salvo a separación de servizo dos funcionarios e despedimento do persoal laboral, todo iso sen prexuicio do disposto no artigo 99 da Lei de Bases de Réxime Local. A declaración das situacións administrativas ou laborais do persoal e xubilación de todo o persoal, aprobar as bases para as probas de selección de persoal e dos concursos de provisión de postos de traballo, aprobar os proxectos de obras e servizos cando sexa da súa competencia a súa contratación, adxudicar todos os contratos de obras, servizos, suministracións e xestión de servizos públicos, especiais e privados, de contía superior á determinada para contratos menores e cuxa competencia non este reservada ao Pleno da Corporación, a adquisición de bens inmobles e dereitos en contía superior á cantidade sinalada para os contratos menores, 18.000 euros, e concesións sobre bens cuxa contía non superen a establecida para os contratos menores, o alleamento de bens e dereitos cando a súa contía exceda de 18.000 euros e non supera o 20% dos recursos ordinarios, salvo o alleamento de inmobles histórico-artísticos cuxa competencia non este reservada ao Pleno, a concesión de bens e servizos cando a súa contía non supera o 20% dos recursos ordinarios, a competencia sobre contratos alcanzará a aprobación do gasto, a interpretación, modificación, suspensión e a súa resolución agás cando se trate de indemnizacións cuya competencia se corresponderá ao órgano orixinariamente competente, a aprobación das distintas fases do procedimento expropiatorio, incluso a fixación de taxación, calquera que sexa a súa contía, a defensa do procedimento instado contra a Deputación cando non sexa a atribución do Pleno, a evacuación de informes da entidade para outros organismos cuxo prazo, segundo a legislación sectorial correspondente, sexa inferior a un mes e sempre que non sexan de atribución ao Pleno, e aqueles encomendados á Deputación Provincial polos concellos como deber de colaboración e que se encarguen en calquera dos apartados anteriores e sempre que non sexan competencia do Pleno. A maiores, o segundo punto do acordo é deixar sen efecto o acordo plenario de 30 de xullo de 2013 relativo á aprobación de informes sectoriais de estradas dos documentos de planeamento urbanístico. Con isto, quedan perfectamente delimitadas no reglamento as competencias que sendo do Pleno, volven a estar no Pleno e, por tanto, recollidas na Xunta de Goberno as que son competencias propias da Xunta de Goberno ou que son delegadas por parte do presidente. En isto consiste a proposta que hoxe se trae a Pleno para avanzar nesa modificación do reglamento no que se refire, como decía, á delegación de competencias da Xunta de Goberno do Pleno na Xunta de Goberno. Por afondar un pouco máis, podemos dar conta das delegacións que volven ao Pleno. Pois ata agora falamos das que se manteñen na Xunta de Goberno. Volverían ao Pleno así
as competencias da resolución motivada recoñecendo a compatibilidade do persoal para o exercicio de actividades da entidade local, o exercicio de accións xudiciais e administrativas en defensa dos actos de competencia da Deputación Provincial e os demais actos de calquera órgano, salvo a vocación, cando sexan competencia do Pleno, o alleamento de bens e dereitos, cando a súa contía este dos 18.000, declarar a necesidade de ocupación de todos os proxectos que leven aparellada a expropiación forzosa, a disposición de gastos de competencia do Pleno, sempre cando non requira a maioría absoluta legal dos membros da corporación, que estaba delegada, volve ao Pleno, a concertación das operacións financeiras ou de crédito e concesión de quitas ou esperas, cando o seu importe non supera o 10% dos recursos ordinarios do seu orzamento e a atribución lle corresponde ao Pleno, a defensa do procedimento instado contra a Deputación, se añade cando non sexa atribución do Pleno, no caso da modificación do reglamento, e a solicitude de subvencións a organismos oficiais e privados cando a devandita competencia non sexa a atribución do presidente, e conceder as subvencións na contía da aprobación do gasto en materia de contratación e aprobar convenios de colaboración con outras entidades locais, organismos e administracións públicas nos mesmos termos e condicións que os sinalados para a determinación da competencia en contratación sempre que a devandita competencia non lle sexa atribuída ao presidente, a evacuación de informes da entidade para outros organismos cuxo prazo, segundo a legislación sectorial correspondente, sexa inferior a un mes, e aqueles encomendados á Deputación Provincial polos concellos como deber de colaboración e que se encarguen en calquera dos apartados anteriores. Con isto, insisto, creo que queda perfectamente recollido o sentido dese acordo plenario no que as delegacións na Xunta de Goberno por parte do Pleno da Corporación que estaban recollidas no reglamento deixan de estar delegadas no propio reglamento e, por tanto, no reglamento orgánico da Deputación Provincial de Lugo se recollen competencias que si corresponden á Xunta de Goberno sen delegación ou por delegación do presidente da institución provincial. 6 minutos o deputado non escrito. Señor presidente, unha cuestión de orden. Eu creo que se equivoca na forma de dar a palabra porque no informe que se emitiu polo secretario con fecha 24 de novembro, no apartado 3 dice participación no desenvolvemento das sesións plenarias, fala de como se ten que desenvolver, dice que sempre haberían de producirse en último lugar, unha vez interviñesen os portavoces dos grupos políticos provinciais, do cual creo que debe de atenerse este informe ou intervenir en último lugar e non teño inconveniente en dar por feita a primeira intervención da hora dicindo que vou escutar aos outros grupos e despois falarei. Pero remito que o informe dice que debo de intervenir sempre en último lugar, que además é lógico porque somos poucos. Ben, pois que interveña o Partido Popular. 6 minutos. Gracias, señor presidente. Me imagino que será isto a orde que entonces o establecido. Bueno, eu creo que isto é unha broma. É dicir, a proposta que nos trae o Xeique o Goberno é unha sin razón. É dicir, o outro día o señor Álvaro Santos decía que se deberían mercar audífonos por diputados do Partido Popular. Mire, non se enteran de nada, ou se enteran e non lles vai con ustedes. Mire, o Grupo Provincial Popular elevou ao pleno ordinario do 24 de novembro de 2015 unha moción sobre a necesaria modificación do regulamento orgánico desta excelentísima Diputación Provincial. Esa moción resultou aprobada por maioría absoluta da Corporación. Era unha moción clara, concisa e con 4 acordas. Entendibles por calquera, pero como xa vexo que a vostedes non lle costa entendelas ou non queren, voulles a repetir. Eran 4 e eran unha proposta con 4 apartados. Primeiro, que o Goberno provincial presentase a este pleno na seguinte moción ordinaria, é dicir, no mes de decembro de 2015, previa convocatoria, por suposto, da Comisión de Goberno Interior, Asuntos Xerais e Formación, un texto dun novo regulamento orgánico desta Diputación Provincial para a súa aprobación que contivera as seguintes modificacións, e eran 4. Primeiro,
restablecemento no pleno de todas as súas competencias, que no seu día foron delegadas na Xunta de Goberno, tanto as que fai referencia ao reglamento orgánico vixente como as que podan derivar doutros acordos plenarios. Creo que é meridianamente clara. Segundo, regulación de todos os usos dos locais de reunión da Corporación Provincial para a súa utilización por todos os deputados provinciais coa finalidade de que estes poidan levar a cabo as actividades propias da súa condición de diputados provinciais, de xeito que se autorice a dita utilización dos locais atendendo as datas de solicitudes formuladas e rexistradas. Eu creo que é meridianamente claro. Terceiro, o dereito ao acceso á información por parte dos diputados provinciais leve implícito o libramento de copias dos documentos sin limitarse aos casos. Agás, por suposto, aqueles que estean exceptuados por lei. E cuarto punto, modificacións das condicións de traballo dos deputados non adscritos. Eu quero un acordo claro que ademais saiu por maioría. E eu creo que teñen que ter clara que a principal labor do Goberno é cumprir cos acordos plenarios. E llo dice o seu reglamento, e llo dice moi claro, e llo dice a lei. Pois ben, chegado o mes de decembro, o mes pasado, o Pleno, o que deberían ter traído un novo reglamento que recollera os acordos antes citados, incumplen o acordo de pleno e baixo un pretexto de crear unha comisión, de que se iba a levar a cabo unha modificación máis ambiciosa do reglamento, punto que, por suposto, nós estamos de acordo, xogan a facer que fan, como sempre, xogan a facer que fan, e o único que tentan é aprazar a execución do reglamento. E tras frustrarse a súa xugada, ata finais do presente mes, non convocan a Comisión de Interior para tratar este asunto. A última hora, convocan unha comisión informativa para examinar e determinar a modificación do reglamento. E hoxe presentan unha proposta, pero, para a nosa sorpresa, volven a incumprir o acordo plenario. E xa é o segundo incumprimento no mesmo punto. Na proposta que fan para a modificación do reglamento orgánico, que nin é proposta nin é nada, é unha reflexión de última hora, únicamente abordan o punto A, dos 4 que se pedían, e para iso tratan dun xeito sesgado. Do acordo plenario de novembro de 2015, que era o restablecemento no pleno de todas as súas competencias delegadas na Xunta. E neste punto cabe sinalar que nin sequera son correctas as que plantexan. As atribucións que lle señalan á Xunta de Goberno nos apartados 8 e 9 falan do 20% das atribucións, é o 10%. E a partir do 10% xa é competente o pleno. Se teñen algunha dúda, poden ver a disposición segunda da Lei dos Contratos do Sector Público que lle deixará meridianamente claro. Non abordan os puntos B, C e D de dito acordo plenario de novembro de 2015. Ou seja, seguimos sin tratar o regulamento, a regulación dos locais para a utilización por os deputados, o dereito a acceso á información que leve implícita a copia dos documentos, un tema que a ustedes lle molesta moito, e a modificacións das condicións de traballo dos deputados non adscritos. Sinalar que, en canto ao dereito de copia da documentación, xa non la deberían estar prestando e dando, dado que o artigo 24 do reglamento que eu teño aquí dice claramente: os membros corporativos poderán obter libremente copias ou fotocopias dos seguintes documentos. Apartado A, apartado C, e no B dice decretos de presidencia transcritos no libro de resolucións. Pero a día de hoxe, e cos seus decretos firmados por parte de presidenta, nos siguen poñendo unha nota na sección de actas. Solo poder ver, non fotocopias. Que interés teñen en seguir ocultando o que é público e notorio e que todos temos dereito e o reglamento non lo recolle? Empezamos a perder a conta das veces que este goberno bipartito incumpre os acordos da maioría da corporación. Pódese dicir que, desde logo, é o goberno do incumprimento continuado. Non o regulamento, non os presupostos, non os acordos de subplusa. A que lle van dicir que sí? A que lle van dicir que sí? O que están a facer coa aprobación deste regulamento é rirse desta institución. Rirse dos conxuntos da ciudadanía e facer que fan para que siga a pasar o tempo. Anticípolle un non rotundo á súa proposta e dígolle que este grupo non vai permitir que un goberno vago e incompetente, e dígolle así, vago e incompetente, aos feitos me remito, ninguné os acordos deste pleno. Este pleno é soberano e os acordos han de cumplirse, gusten ou non. Non podemos cumplir só os que nos gustan. Exíxolle que, sin máis dilación, sen máis propostas estériles, presenten no próximo pleno unha proposta de modificación completa do reglamento, que recolla meridianamente claro e explícito os 4 puntos acordados. Remato, presidente. Convóquenos ao longo deste mes que entra as veces que queira. Convóquenos para ir vendo os movimentos e aproximacións que fan a ese reglamento, para que non volva a chegar ao pleno que ven e nos volvan vir cunha proposta parcial.
Por lo tanto, insístolle, convóquenos canto queira e iremos cooperando para que ese reglamento se modifique tal cual o acordo plenario. Pedímoslle que se poñan a traballar, que acepten os acordos deste pleno, que, xa que se non temos unha proposta clara no próximo pleno, plantexarémonos outras medidas que podan estar ao noso alcance. Se hai un goberno que cobra por facer unha labor, que é gobernar, se hai uns asesores que cobran por axudar a esa labor de goberno, e esa labor de goberno non se quere realizar, teremos que plantexarnos se merecen os sueldos que cobran. Moitas gracias. Minutos, diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Non os vou a necesitar. Simplemente, se miramos o orden do día todo, estamos ante un pleno trampa. Un pleno trampa porque o que se fai aquí é tratar de neutralizar cas propostas de goberno todas e cada unha das propostas que se viñeron facendo e aprobando por este pleno, incluso como esta de aquí, por unanimidade, sin que polo goberno se fixera nada para leválo a cabo. Esa é a postura dun goberno desnortado, dun goberno que neste momento algún dos seus membros andan mareados, é normal que se mareen, pero que non resolve ningún dos problemas da provincia de Lugo. Entonces, eu coincido plenamente porque xa había votado a moción anterior e por coherencia pois vou apoiar que isto non pode ir adiante, fagan o que dizo o acordo do pleno e deixense de argucias legales e de ardides para non cumplir os acordos que este pleno desta institución que é soberano lles ordena e lles manda. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Mire, eu creo que o calado e a trascendencia incluso de cara aos cidadáns dos 4 puntos de acordo do pleno de novembro son diferentes. Creo que se todos facemos memoria, en aquel entón realmente o que preocupaba ao Partido Popular eran unha serie de cuestións que despois ampliou polas razóns que vostedes saben, que todos coñecemos, e que, en todo caso, non nos corresponde a nós explicar. Centraron fundamentalmente a súa vontade no asunto, no tema da delegación de competencias do Pleno na Xunta de Goberno. Era o que lle deron unha importancia capital ante un novo panorama político, ante un novo escenario político no que chegaron a afirmar que o Partido Popular contaba con máis deputados dos que realmente ten. Por iso, esta proposta de xeito separado que afecta estritamente a esa cuestión e que non impide que moi en breve se aborde a modificación do reglamento sobre os outros aspectos, porque sería unha pena que incluso o Partido Popular, ansioso en que esas competencias se devolvan ao Pleno e o Goberno, que non ten maior interés en que non se devolvan ao Pleno ou en que sí que se devolvan simplemente por cuestións de operatividade, non por cuestións de política mediática e por cuestións de amosar fortalezas ou debilidades, o traemos de xeito separado. Para que? Para que hoxe puidese quedar pechado este tema en canto ao reglamento orgánico e que, se non chegamos a consenso ou se a proposta que se fai sobre o uso dos locais, sobre o dereito ao acceso á información ou sobre a modificación das condicións de traballo dos deputados non adscritos non o convencen, este tema que é capital e que é de moita trascendencia para os concellos da provincia e para os cidadáns da provincia, si polo menos quede resolto. Do outro, evidentemente que vamos a tramitalo e que vamos a facelo. É verdade que con moita máis responsabilidade e con moito máis traballo que o que fai o Partido Popular, porque regular a modificación das condicións de traballo dos deputados non adscritos cando non se concreta, porque esa é a súa actitude cómoda en todos os asuntos. Faga isto, nin como, nin de donde, nin de que xeito, nin en que soporte. Esa é a súa postura. Farémolo, pero teremos que aternos á normativa, aos reglamentos e ás leis que afectan. Non podemos decir, oiga, pois isto así porque nos dá a nosa gana. Non é así, non é así. O Goberno ten a obrigatoriedade e a responsabilidade de facer propostas serias. É verdad que a oposición ten a vantaxe de propoñer o que lle dé a gana, a sabendas de que ten moi difícil
conseguir outra vez o Goberno e, polo tanto, ter que materializar todo o que propoña. E iso. Entón, a proposta de hoxe resúmese, en concreto, o tema de máis trascendencia, de máis repercusión de cara aos cidadáns e de cara a todos os concellos da provincia, de deixalo resolto hoxe e avanzar para que na maior brevidade posible, coa aprobación definitiva do reglamento, estén as competencias do Pleno, no Pleno e non delegadas na Xunta de Goberno, porque o reglamento aínda está vixente. En eso consiste, e do demais sí que falaremos, e sí que traballaremos, e sí que traeremos propostas, pero podemos deixar este tema resolto e despois iremos a resolver o seguinte. Se prefiren que este tema non se resolva a expensas de que lle inflúan outras cuestións, de que lle inflúan outras circunstancias, claro que poden levantar a man votando en contra rotundamente de que o regulamento recolla a supresión da delegación de competencias delegadas do Pleno na Xunta de Goberno. Esa é a cuestión. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Mire, o atrevemento non ten cancelas. É dicir, ahora resulta que o Partido Popular presenta unha moción en novembro que aquí se aproba. E usted venos a dicir o que nesa moción para nós era prioritario e o que non. E usted entende que para nós era prioritario o da delegación de competencias na Xunta de Goberno. Mire, non, nós tiñamos 3 puntos. O señor Martínez emendouna e aceptámoslo e foron 4. E son prioritarios os 4. Non se preocupe que este punto xa o vamos resolver nós nunha moción que temos presentada máis adiante e resolverémolo, se quere outra vez a maioría desta corporación, dun xeito claro. Por lo tanto, non necesitamos a súa proposta. Mire, voulle dicir unha cousa. O único que están facendo ustedes é deixar pasar o tempo, xugar ca verdade, xugar ca realidade, falsear e, ademais, facer unha cousa que nunca debe facer un goberno serio, que é xugar con información. Xugar con información. Como os demais grupos da oposición temos que presentar as nosas mocións o miércoles e ustedes fan a orden do día cando poden, o viernes por a noite, ás 9:30 ou ás 10, convocan as comisións, xogan con ventaxa. Cando este partido presenta unha moción que vamos a tratar despois sobre o tema do regulamento, ustedes cubrense as espaldas e, a modo de pisar, meten un punto anterior con este tema. Como o señor Martínez presenta unha moción sobre a súa residencia de Becerrea, ustedes intentan, de algún xeito, tapar o asunto e cortar, e metendo na orde do día prioritario, volven meter outro tema sobre a moción de Becerrea. Mire, son unhos señores indignos de estar sentados ao frente do goberno. Dícenos os señores do Partido Popular teñen que facer, teñenos que facer as propostas, teñenos que dicir como. Apártense, xa o fixemos durante 3 meses. Volvemos coller o goberno e facémolo, porque son incapaces de facer as cousas. Mire, eu digo unha cousa, os acordos plenarios son serios. Hai que cumplilos, e non cumplilos por fases, nin por etapas, nin ora interesa isto, nin outro. Que interés teñen ustedes en negarnos a oposición ter direito a unha documentación que é pública e notoria? Si podemos ver os decretos, por que non podemos ter unha fotocopia? Porque cada día nos encontramos que a súa firma, só acceso. Que ten medo a ocultar? É dicir, mire, eu creo que un goberno débil e en minoría como o seu, máis ten que intentar falar ca oposición, ten que intentar tender unhos canales de poder dialogar. E por a vía que van ustedes de non a todo, bueno, de non a todo non, de non traballar, porque a verdade é que é un goberno vago e incompetente. Porque só se pode chamar un goberno vago cando día tras día, mes tras mes, e casi me atrevo a dicir que ano tras ano, se contamos 8 anos anteriores, pasan os días que veña a paga de Navidad, que é extra e é doble, e seguimos sin facer nada. Por lo tanto, digolle unha cousa, cumplan co acordo para o próximo pleno, sean claros e cumplan, e aí nos van a ter a nós, e este punto que ustedes traen o resolveremos na seguinte moción. Moitas gracias. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. A verdade é que eu quixera creerlles que van traballar, pero é imposible. Eu quixera creer que o van traer en breve, pero é imposible, porque realmente quen cree as súas promesas? Eu xa non. Non sei se outros as creen. Mire, estamos ante un goberno impotente, sin que teña connotacións de outro tipo. Pero son ustedes unhos impotentes. Son incapaces de sacar algo adiante. Ustedes meteronse nun carelxón en salida, tomando decisións en quente, e agora non dan atendido. Dios premios cos sonos, pero castigo as ca realidade. E a realidade é a que? Esa pluralidade democrática que decía unha diputada do Grupo Socialista que existe nesta institución e todavía siguen sin reconocer esa pluralidade democrática que hai. Repito, eu non os creo. A parte, que unha vez máis, vexo que a
posición do grupo do bipartito pois é de ignorancia hacia este diputado, cousa que me congratula. E cada día me satisface máis. Poden seguir por ese camiño, consenso comigo, xa vexo que non queren, non se preocupen. Eu, hasta ahora, cando queiran algo, e me chamen, tamén o deixo claro aquí, vou asistir. Sempre que me chamou alguén para falar, para tomar un café, para estar nun sitio, estuven. E vou seguir estando. Ustedes non contan co meu voto e pareceme ben. 24 son máis que un. E iso, pois, deixa as cousas claras. Dice o portavoz do Partido Socialista que, o do Goberno neste caso, que isto é básico para os cidadáns, para os concellos, e eu apelaría ao que ustedes estaban apelando estes días na prensa, ocultando papeles e documentación a este diputado. Porque o que pasa nesta institución, imagínense calquera que van a outra institución e presentan o documento máis importante que hai e trátano de tapadillo solo cunha forza política. E ignoran a parte das outras forzas políticas, que para ben e para mal, pois solo, a verdade que solo é un grupo non escrito con un solo diputado, co cual o teñen fácil. Pero non, ustedes non respetan os dereitos de nadie. Están ignorando unha forza política simplemente por rencor. Sigan por ese camiño. E aquí hai un acordo claro do Pleno que Manolo Martínez e o Grupo Non Escrito apoiou e que vai apoiar hoxe. Le dixen antes, por coherencia e tamén por eso que ustedes dicen responsabilidade. Eso de que me dice o portavoz do Bloque, do PSOE, do Grupo de Goberno, de que son propostas pouco serias, eu non sei se as únicas serias aquí son as de ustedes, pero os outros grupos, o Grupo Non Escrito, sean as propostas serias ou non o sean festivas, ten todo o dereito e toda a legitimidade para presentalas. Lles gusten ou non os gusten. Fixo hasta ahora e vai non seguir facendo. Neste punto, obviamente, eu non podo apoiar a proposta do Goberno. Nada máis e moitas gracias. Un minuto, vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Pois parece ser que non prosperará esta modificación do reglamento orgánico para acadar ese obxectivo de que as competencias que ten a Xunta de Goberno por delegación do Pleno volvan ao Pleno. Ese é o resume sen entrar en outras valoracións e outros debates que, señor Armesto, non creo que lles correspondan moito, porque, mire, se vostedes queren volver ao Goberno, non nos pidan que nos apartemos. Utilicen todos os recursos que teñen para ir. En canto ao dos decretos e a esa información, vostede mesmo di que é información pública e notoria, a que incluso moitísimos cidadáns teñen acceso, e a que a vostedes se lles permite o acceso para que, para nunha cuestión de operatividade e de mellor administración dos recursos públicos, en vez de dar copias a esgalla, cando a revisen, aquela que soliciten a copia e se lle poida dar legalmente copia da mesma, porque hai expedientes, sabe tamén como a min, que non poden sair da Deputación, que expedientes con información sensible que non se pode trasladar e utilizar de calquera maneira. Nunca houve problema para que a oposición ou calquera deputado tuvese a documentación e a información que legalmente lle corresponde. En ese sentido, nunca houve ningún problema e a mellor noticia ou situación que clarifica que non o houbo é que non foron ao xuzgado, porque vostedes son moi amigos de ir ao xuzgado e aínda cando non o teñen claro acostuman a ir, despois dinlles que non, pa máis se o tivesen tan claro como vostede pretende trasladar na súa intervención. Ben, unha vez debatida a proposta, procedemos á votación. Votos a favor da proposta? Abstencións? Votos en contra? Queda rechazada a proposta. Asunto número 3, proposta de retribucións do persoal funcionario laboral eventual da excelentísima Deputación Provincial de Lugo para o ano 2016. Non sei se queren debate, Vamos a ver, non é necesario porque estamos de acordo con esta proposta para a retribución dos funcionarios. Non é necesario porque estamos de acordo coa proposta para a retribución dos funcionarios. Unanimidade, entonces? A subida de 1%. Unanimidade?
Asunto número 4, solicitud de compatibilidade para a función docente universitaria dun membro da corporación. Señor presidente, por unha cuestión que afecta personalmente, o que lle está falando voume ausentar no debate se houbera e na votación para non interferir nelo. Vale. Correcto. Queren debate ou? Por parte do Partido Popular, nos vámonos hasta neste punto e simplemente facer unha matización nos informes que se fan aí que ao mesmo tempo como membro do Partido Socialista Obrero Español está un pouco incumplindo o Código Ético que está proposto polo presidente nacional Pedro Sánchez, nos cal di que as actividades privadas que serán autorizadas polo partido tamén e non poderán recibir ningunha retribución. Non lle entendín se quería debate, máis debate, ou se quere... Dixen que nos abstiñamos e que non había debate, simplemente esta matización. Sí, solamente por decir algo, me parece ben que se absteña, me opina que debe ser así, será porque isto é perfectamente legal, que é o que nós pretendemos que sexa. En cuanto ao código ético, deben aplicar ustedes nas cuestións laborales, de verdade, deben aplicar ustedes tamén o seu, non sei se o teñen, nós si o aplicamos, non sei a donde saca usted eso de que o Código Ético do partido non permite eso. Vexo usted moi informado. Desde logo, no seu partido sí que se permite outras cuestións. Non sei, cobrar o sueldo e facer seguros, etcétera, etcétera. Solamente eso, nada máis. Entón, procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Proposta do Goberno provincial para instar o Goberno da Xunta de Galicia e demais administracións implicadas a xestión directa dos parques de bombeiros a desenvolver a regulación normativa que dé a solución ás necesidades de coordinación e diferencias profesionais existentes no colectivo de bombeiros. Hai unha emenda de sustitución presentada por dona Elena Candia López como portavoz do Grupo Provincial Popular. Non sei se acepta a emenda. Non se admite. Ten 6 minutos para defender a moción o voceiro do Goberno. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Paso a expoñer o que é a proposta de Goberno no relativo a este punto e despois motivarei as razóns polas que o Goberno decide non admitir a debate e, polo tanto, votación a emenda presentada polo Partido Popular. Pedimos, fundamentalmente, índonos á parte dispositiva desta moción, instar a Xunta de Galicia e as demais administracións implicadas na xestión dos parques comarcais de bombeiros a asumir o compromiso adoptado pola Deputación de Lugo de instaurar o modelo de xestión directa nos consorcios de bombeiros. Instar tamén a Xunta de Galicia a crear o Corpo de Bombeiros de Galicia no que se integren, cando menos, os profesionais que presten o seu servizo nos diferentes parques comarcais. Instar tamén a Xunta de Galicia a que os bombeiros que presten servizo nos diferentes parques comarcais sexan empregados públicos da Administración autonómica. E exixir á Xunta de Galicia a elaborar e aprobar de xeito urxente o Reglamento do Bombeiro Profesional recollido na Lei de Emerxencias de Galicia 5/2007. A Deputación Provincial de Lugo asume a si mesmo o seu compromiso de seguir asumindo o 50% do financiamento do Consorcio Provincial de Bombeiros de Lugo, ao que serán imputables os custes de persoal dos bombeiros que presten servizo no mesmo en caso de materializarse a reivindicación de que sexan empregados públicos da Administración autonómica. Pedimos que se avance, que se chegue a ese modelo de xestión directa porque creemos e confiamos en que é o mellor modelo de prestar este servizo
para os cidadáns que, ao fin e ao cabo, por desgracia, son os perceptores de estas iniciativas. Sabemos que contamos con un grupo de profesionais ampliamente valiosos, profesionais aos que tamén despois do tráxico accidente que sufriron parte deles o outro día no Goberno, queremos trasladarlles o noso apoio, o noso agradecemento e os nosos desexos dunha pronta recuperación para poder estar de novo a pleno rendemento ao servizo dos veciños da provincia de Lugo. Por que queremos ese modelo de xestión directa? Porque é un modelo absolutamente público e porque, a priori, sen ter detallado aínda o estudo de costes definitivo, todo o mundo presume, incluso a Mesa Intersindical dos Bombeiros de Galicia, de que o propio modelo sería unha xestión máis barata, unha xestión económica máis barata, é dicir, con menos custe económico para as administracións implicadas. Por unha cuestión simple, é verdade que pode haber parques concretos nos que se incremente o custe, pero se o vemos só en termos económicos. Que piden os bombeiros que levan anos reivindicando? A homoxenización das condicións da prestación do seu traballo, a homoxenización dos seus dereitos e deberes como profesionais ao servicio público. Entendemos que é o máis razonable, según as policías locais teñen pois os seus dereitos e deberes perfectamente regulados por leis, onde está absolutamente homoxenizado o acceso, como prestan o servicio, como se coordinan, como son as súas situacións salariais e económicas, tamén debemos facelo con un corpo de moi semellante finalidade. Pero non é só eso, non atinxe única e exclusivamente os dereitos e deberes laborais dos bombeiros, pois eles tamén son conscientes e responsablemente actúan e propoñen non só en esa materia, senón tamén na necesaria coordinación entre os diferentes parques de bombeiros á hora de afrontar un incendio ou á hora de afrontar calquera outra actuación que no ámbito das súas competencias teñan que facer. Non ten lóxica, pois que os bombeiros, cando teñen que actuar en un punto concreto, bombeiros do Parque Comarcal de Chantada e bombeiros do Parque Comarcal de Monforte, non exista unha coordinación, non exista un mesmo nivel de organización e de execución dos servizos. Non. Esa é a cuestión, por eso pedimos esa homoxenización e esa xestión directa que a facilitaría. Non. Pero, ademais, un paso importante para conseguilo sería a creación do Corpo de Bombeiros de Galicia, que estaría máis xustificado que nunca en ese modelo de xestión directa. É un corpo de bombeiros no que se integren, alo menos, sin prexuízo de que outros tamén poidan facelo, pero falamos dos que nos afectan a Deputación como institución, os profesionais que presten o seu servizo nos diferentes parques comarcais. Tamén que eses bombeiros formen parte, sexan empregados públicos da Administración autonómica. Por qué? Porque a Administración que cando menos comparte a competencia en esta materia, porque é a Administración que aglutina todo o territorio, as 4 provincias, toda a autonomía de Galicia, é, evidentemente, a Administración que mellor pode regular e homoxenizar na súa plantilla de empregados públicos a prestación do traballo dos bombeiros de Galicia. Ademais, ese corpo facilitaría non só ter os mellores e máis motivados bombeiros en Galicia, senón a oportunidade de moitos de facer unha mellor carreira profesional, de poder prestar os seus servicios con máis comodidade, con máis facilidade en calquera punto da autonomía, sin estar suxeitos a vaivens ou a interferencias de as empresas privadas que nun modelo de xestión indirecta lles correspondese xestionar cada un dos parques. E sería, evidentemente, tamén a fórmula que máis garantías de estabilidade daría aos bombeiros. A parte deso, e independentemente de que leve máis tempo ou menos materializar a xestión directa e o corpo de bombeiros, sí que se pode poñer en marcha, según se puxo a lei autonómica que regula o da Policía Local ou o Corpo de Axentes Forestais, ese reglamento do bombeiro profesional
que está recollido na Lei de Emerxencias de Galicia 5/2007. Consideramos que... Sí, remato en breve. Señor presidente, consideramos que é absolutamente necesario, porque é fundamental que estes profesionais que teñen un vencellamento tan íntimo co benestar e coas garantías que necesitan os cidadáns estén regulados, homoxenizados e, evidentemente, con unhas fórmulas de coordinación claras e operativas, que é o que veñen denunciando nos últimos tempos. Evidentemente, tamén asumimos que debemos seguir aportando a ese Consorcio Provincial de Bombeiros, a ese servizo que ofrecemos aos cidadáns, ese 50% que ata agora aportamos. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, bo día a todos. Vaya por diante polo asunto desta iniciativa o noso recoñecemento en nombre do Grupo do Partido Popular aos profesionais que integran o Corpo de Bombeiros polo seu grado de entrega e polo sacrificado do seu traballo, que, sen dúbida, é un dos mellores servicios que temos na nosa provincia. Esperamos estar aquí como grupo político para colaborar nas súas reivindicacións e non para facer un uso político e partidista das súas reivindicacións. Dito iso, diríxome a vostede, presidente, porque creo que esta proposta ten que contextualizarse nunha reunión que se celebrou o pasado 12 de xaneiro do 2016. Nesa reunión, en onde estiveron presentes todos os presidentes das deputacións, abordábase un cambio do modelo de xestión. Moi brevemente, porque, aínda que tiven información do contido da mesma, basicamente chegouse a un acordo que xustifica precisamente esta emenda, un acordo dándose un prazo dun mes ás institucións provinciais para que fixeran chegar a Administración Autonómica unha proposta que abordara informes xurídicos, sempre buscando manter os postos de traballo. A ninguén se nos escapa que calquer tipo de cambio, no mellor non está de máis recordar a situación que están a vivir, por exemplo, algúns traballadores dos GES nesta provincia que están someténdose a outras probas selectivas. Evidentemente, os postos de traballo e garantizar a continuidade dos mesmos pola súa formación e pola súa profesionalidade preocupaba ou parecía preocupar naquela reunión a todas as administracións representadas, e tamén estaba encargado un informe para estudiar se ese novo modelo de xestión supoñía un incremento de custo. Corríxame se me equivoco, foi un acordo unánime por todos os presidentes, parece ser que vostede estaba de acordo con iso, e nun respecto correcto institucional, cada representante das institucións veu a cada provincia. Aínda non pasou un mes, hoxe o presidente trainos esta proposta en donde pretende, como mínimo, romper ese principio de acordo, como mínimo, faltar esa lealdade institucional e, como mínimo, pois mire, quen yo iba a decir, recordar que detrás vendrá quen bueno me hará, porque se algo sempre tivo o anterior presidente foi en presumir de que todo o que atinxe a creación dos consorcios de bombeiros, todo o que afectaba precisamente a ese servicio, pois estaba exento de conflicto e sempre se buscaba unanimidade, pero vostede, se me permite a reflexión, probablemente indo de conexillo de indias, porque o resto de presidentes non fixeron todavía uso desta iniciativa, actuaron ca lealdade marcada nesa reunión, vostede foi o primeiro que quixo abrir debate con este tema. Nos traíamos unha emenda que registramos para ser coherentes co que usted acordou. Diríxome a vostede, porque probablemente esa reunión que non acostuma a facelo iba solo, e aí probablemente os argumentos que expoñen as persoas que o acompañan normalmente sempre a reunións, pois descoñecen ao mellor os términos nos que se celebrou, porque senón probablemente non fixera a exposición deste xeito, non? Nos o que pedíamos, estamos perfectamente de acordo en que hai que estudiar un novo modelo de xestión, estamos de acordo en que se traiga unha proposta de regulamento do bombeiro profesional e do voluntariado, de feito non habría ningún problema, recóllese con claridade na nosa emenda,
pero, dende logo, non estamos de acordo en que, novamente, a Deputación Provincial de Lugo sexa un exemplo de falta de respeto institucional, sexa un exemplo de aproveitar calquera asunto para facer un uso político. Hai que contextualizar a situación que vive este goberno. É certo que ten bastantes dificultades para levar a cabo as propostas ao pleno e cando se lle acaban as iniciativas que levan o resto dos grupos ten que buscar algo que sone, que alguén lle chegue que hai algunha preocupación e incluso a costa de non estar á altura da responsabilidade institucional, pois pretenda facer política hasta con un corpo tan respetable como é o dos bombeiros. Si vostedes queren seguir na línea como o resto de presidentes, queren seguir na línea do acordado nesa reunión, creo que o máis coherente sería retirar a proposta, pero xa que está rexistrada, aceptar a emenda, cumplir o que ali se comprometeron co vicepresidente da Xunta e continuar a tramitación, que seguramente, escoitando as partes afectadas, pois chegará a bon porto, e nesta emenda queda perfectamente recollido o que aquí estou expoñendo. Si vostedes o que queren é, como normalmente están acostumbrados a facer, empregar todo tipo de iniciativas para derivar noutra administración na que non goberna, agora deixarán probablemente, se acceden ao Goberno do Estado, de dirixirse ao Goberno do Estado, pero no Goberno da Xunta de Galicia seguirán hasta con estas reivindicacións nas que hai un inicio de diálogo, nas que hai unhas reunións institucionais respetuosas por parte de todos os presidentes e vostedes, insisto, será pola falta de iniciativas, pretenden traer hoxe esta iniciativa aquí. Para facer política, e menos cos bombeiros, con nosotros non van a contar. Para continuar nese respeto institucional e traballando para mellorar o modelo de xestión sin poñer en perigo a continuidade dos postos de traballo e para dotar dun novo modelo xurídico, por suposto, van a contar con noso apoio. E non creo que sexa necesario, ou a mellor sí, recordar a situación competencial, quen ten as competencias en este servicio, porque a Lei de Emerxencias e a Lei de Administracións Locais claramente expón que as competencias están nos concellos de máis de 20.000 habitantes e o auxilio das deputacións provinciais. Pero creo que é un debate que non debemos de abrilo pola vía política. Vostede, inicialmente, asisteu e cumpliu a representación institucional en nombre desta deputación. Espere a ver como se van desenvolvendo as cousas. Non rompa nin faiga política con este tema porque probablemente se chegue a un acordo. Seguramente está sendo utilizado porque os outros presidentes tiveron a habilidade de cumprir o que acordaron nesa reunión. Pero se é así, ten que dicirlles que vostedes xa están nunha situación o suficientemente complexa para que utilicen dende o Partido Socialista para ir abrindo frentes dos que aínda sabe lle costa moito salir os que son propios da institución. Pídolle reflexión, pídolle que estime a emenda e seguramente adoptaremos unha decisión moi intelixente na defensa do que realmente importa, un servicio fundamental na nosa provincia e un servicio que, como mínimo, merece que se miren no respeto institucional as súas reivindicacións. 6 minutos, o deputado non escrito. Señor presidente, empezar tamén deseándoles unha pronta recuperación aos bombeiros que tiveron un accidente outro día e despois, é verdad que deste tema non sabía nada. Obviamente, quedo sorprendido, tampouco quedo sorprendido, porque é habitual que eu non me entere das reunións deste bipartito, sen aquí, sen afora. Chámame a atención que, habendo, e non dudo da súa palabra, unha reunión o día 12 de xaneiro, onde houve un acordo unánime, pois agora se trata un pouco de bombardear ou potenciar ou de desfacer ese acordo. Eu creo que se hai un plazo, deben de respetar, que deben, e vou apelar xa por terceira vez hoxe no pleno, a responsabilidade e a seriedade deste goberno bipartito. Creo que o que dice o Partido Popular é razonable e lóxico, e pola miña parte, nada máis. Se teñen un acordo e un acordo, respéteno. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o voceiro do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Mire, o acordo que propón hoxe aquí o Goberno non é para nada incompatible cos avances que se fixesen na reunión na que participou o presidente da Deputación, cos outros presidentes das Deputacións de Galicia e o señor Rueda. Absolutamente incompatible. Aí quedouse de avaliar
económica e xurídicamente a posibilidade da xestión directa dos parques comarcais de bombeiros. Pero entendemos, porque outra forma de velo para nós sería un disparate, entendemos que non é se costa un céntimo máis o de Lugo, aunque coste 40.000 euros menos o da Coruña, e así poidamos homoxenizar, mellorar a situación profesional dos bombeiros, etc., é absolutamente excluinte. A proposta que se trae hoxe, señora Candia, e por iso rechazamos a súa enmenda, é unha clara aposta por un modelo, que evidentemente se hai algún informe que o contradiga e que o faga inviable manifestamente, non se poderá materializar. Pero, en principio, os datos simples, dignos que sí. Porque, mire, se o que costa a xestión indirecta dos parques de bombeiros, que ten, en definitiva, un pago a unha empresa para que xestione ese parque de bombeiros, se o que cobre esa empresa lle descontamos o IVA e o beneficio empresarial que se aplica en todos os contratos, estamos falando de preto de un 30% de abaratamento de custes mantendo a mesma masa salarial. Estamos falando de preto de un 30% que se podría aplicar a masa salarial ou incluso outros investimentos na mellora dos parques provinciais. É do que se beneficiarían todos os veciños e veciñas da provincia de Lugo. Pero ese é un dato simple. Mire, vostede coa súa enmenda, realmente o que presentan aquí é a vontade do Partido Popular. E din, instar a Xunta de Galicia as 4 deputacións provinciais a que cheguen a proposta que garanta a súa viabilidade tanto dende o punto de vista xurídico como respecto ao mantemento dos postos de traballo por parte dos profesionais que actualmente os ocupan. Creo que sabe vostede que a única fórmula que garante é a mesa intersindical, os representantes dos traballadores saben tamén, que ir a un modelo de xestión directa implica, pois que teñan que superar unhas probas, que teña que haber un procedimento para facer os empregados públicos da entidade que corresponda. Sabe vostede que non existe, ou eu alo menos non a coñezo, a subrogación directa entre traballadores de empresas privadas e administracións públicas ou institucións. Se nós aprobamos isto, estamos condenando a xestión dos parques a que sea de xeito indirecta, a que sea un modelo de xestión indirecta, porque é a única forma de garantir de que exactamente o 100% dos mesmos traballadores sigan mantendo o seu traballo. Pero isto sábeno tamén na mesa intersindical. Por certo, coa que se reuniu o outro día o presidente da Deputación Provincial de Lugo e que nos manifestaron a súa concordancia absoluta coa moción, coa proposta que presenta hoxe o Goberno. Pero no punto B, en outra enmenda, vostedes o que din é que a Deputación Provincial de Lugo asuma o compromiso de asumir os custos adicionais que supoñan a instauración dun modelo de xestión directa dos parques de bombeiros. Eso significa que vostedes aquí sí que dan a cara. É dicir, se homoxenizar os bombeiros de Galicia. Se homoxenizar os bombeiros de Galicia, se regular a súa coordinación, se o modelo de xestión directa que garante o mellor servicio aos cidadáns costa algo máis que o pague a Deputación porque a Xunta do Partido Popular non lle interesa pagalo. Iso é vostede o que di. Se realmente vostedes consiguen que os bombeiros teñan máis e mellores dereitos e deberes, págueno vostedes, que a nós eso non nos interesa. E instar a Xunta de Galicia que, unha vez resolto o debate sobre o modelo de xestión dos parques de bombeiros, faga o reglamento. É perfectamente compatible no tempo a elaboración e aprobación do reglamento coa materialización do modelo de xestión directa ou indirecta. E sábeno vostedes moi ben. Entón, vostedes o que veñen aquí é a poñer excusas que son as do Partido Popular que evidencian que queren xestión directa, que non queren reglamento, que queren o sistema que está agora mesmo contratado a través de empresas no que os dereitos e a situación dos bombeiros ben pouco lles importa. Por eso, non vamos a admitir esa enmenda e seguimos adiante coa proposta que ademais foi consensuada coa mesa intersindical dos bombeiros de Galicia. 3 minutos. Mire, vou corrixir ao meu compañeiro que na súa intervención lle chamou atrevido. A veces o límite entre o atrevemento e a temeridade traspásase.
E no caso seu, faino moi a miúdo. Síntese, ademais, moi tranquilo, facendo así, pero a veces pásase de frenada. Se vostede se escoita no que acaba de decir, explica, no, se os informes non dan, entón non facemos nada. Correcto. Entón, é absolutamente coherente que primeiro faigan o que se comprometeron na reunión do 12 de xaneiro, manden os informes e se os informes non dan, non veñan aquí evidenciar que non teñen ningunha proposta para esta provincia cando xa a Administración Autonómica e as Administracións provinciais están xestionando de xeito respetuoso e responsable este análisis dun novo modelo de xestión. Pero que dixo outra cousa aínda moitísimo máis grave. É que o modelo de traspaso automático non existe. Que pensarán, despois de escoitalo a vostede, todos os bombeiros desta provincia? Que o seu posto de traballo está en perigo. Ben claro dixo, e na acta se verá. Entón, eu creo que con determinados asuntos, e insisto, a xestión de emerxencias é un deles, temos que ser prudentes e temos que deixar traballar no marco institucional. Tempo haberá a facer política se as cousas non salen como vostede lle gustaría que salisen. Pero que, ademais, dixo algo máis aínda, porque teñen unha forma de xestión do público distinto en función de quen pague. Entón, vostede agora di, é que non temos o análise xurídico, non sabemos, deixando claro que o traspaso automático non existe, eu fagolle unha pregunta. Mande, por favor, na seguinte intervención, se a ten, un mensaxe de tranquilidade á xente que neste momento está salvando vidas. Porque cos postos de traballo nunca se debe xogar. Pero se ainda encima estamos falando do corpo de emerxencias, creo que aínda que só sexa por un respeto absoluto ao traballo que fan, o rigor ten que ser moito máis exacto. Mando un mensaxe de tranquilidade porque a nós deixanos preocupados, porque cal sería entón para vostede a fórmula de cubrir ese parque autonómico da Xunta de Galicia de Bombeiros? Pretende vostede prescindir, como prescindeu agora algún concello, das persoas que estaban traballando no GES, despois da súa dedicación e da súa formación e da súa profesionalidade? Queren vostedes facer o mesmo que está pasando en algún concello gobernado por alcaldes do seu... Digo, e claramente, porque o que non pode dicir é traer aquí este debate, dicir que defende os bombeiros, pero despois poñer en riba da mesa información que máis que defender está os atacando claramente. Non se meta en eses xardíns se non ten nin a información xurídica, non ten a información económica e, ademais, e permíteme tamén que lle corrixa, non foi a Deputación de Lugo a que pideu esa reunión, foi a Xunta de Galicia, asumindo as súas funcións de coordinación, que efectivamente as ten, a que fixo a convocatoria a todas as deputacións para falar no respeto institucional, insisto, deste tema. Se non teñen nada claro, non saben o que custa, non sabe como facelo xurídicamente, deixe traballar no ámbito institucional. E ten moitísimo de que preocuparse nesta provincia que está sin atender. Non é como este caso, que se iniciou un marco de diálogo ao que todos asistiron e ao que todos estiveron de acordo. E volvollo a decir porque non é menos importante. Ningún presidente rexistrou esta iniciativa. Mandaron ao presidente de Lugo, que precisamente parece ser que na propia reunión estivo absolutamente de acordo e non fixo uso de palabra prácticamente nada máis que para despedirse, que traballen nesa dirección. E non confunda, non asuste aos traballadores e non poña, ademais, en perigo a súa continuidade con afirmacións como as que acaba de facer. A partir de aí, que esta emenda non elude ningún tipo de responsabilidade. Asumen a responsabilidade que teñen as competencias e a Xunta de Galicia inicia, de xeito valiente pero responsable, un proceso de análisis dun cambio de xestión. Traer esta iniciativa sen ter os deberes feitos, sin cumplir o prazo dun mes, sin saber que vai a pasar cos traballadores e ainda encima mandando a mensaxe de que é probable que un traspaso automático non procede porque xurídicamente non se defende. Traer esta iniciativa sin saber o que custa, nin sequera se incrementa ou non, e tamén un máximo respeto aos traballadores que están agora, porque indudablemente están nunha xestión indirecta e o servicio funciona.
os traballadores a veces teñen un contrato nunha empresa privada e outras veces son funcionarios, pero igual de profesionalidade existe nun e noutro ámbito. Se se poden mellorar os dereitos, por suposto, apoiaremos, pero tampouco se criminalice os traballadores das empresas privadas. Creo que tampouco estaba de máis facer esa reflexión. Deixe traballar os 4 presidentes e o vicepresidente da Xunta e, se as cousas non salen como lle gusta, volvemos a falar deste asunto no pleno. Gracias, señor presidente. Eu vou empezar polo final. Eu vexo razonable a proposta despois desa reunión da que, repito, non tiña coñecemento. Porque eu, además, teño unha dicotomía. A dicotomía é que argumentación creer. E agora, hoxe por hoxe, teño que creer máis a argumentación e os datos que dá o Partido Popular que esta argumentación, que si é así, sería manipulada e torticera do portavoz do Grupo Socialista sobre unhas propostas que non se axustan á realidade. Polo cual, eu vou non deixar claro. Sinto moito non poder fiarme de ustedes, sinto moito non poder creelos e vou a creer que o que transmite, deixando a porta aberta a portavoz do Partido Popular, é certo. Nada máis e moitas gracias. Un minuto, vocero do Goberno. Con cuestións de fe á parte, acabo de darme conta de que a portavoz do Grupo Popular non creo que lea as propostas que se traen ao pleno, pero é que me dou conta de que non escoita ou non atende cando lle falan. Mire, se a vostede lle interesa decir que eu quero poñer en risco o traballo dos bombeiros que prestan o seu servizo en Lugo, digo, pero eso non o digo. Sabe vostede que hai instrumentos suficientes para garantirlles ao máximo a súa continuidade. O que lle estou dicindo é que a súa proposta os condena a depender dunha empresa e non dunha administración pública con todo o que eso implica. Ser bombeiro público significa ter a condición de autoridade. E chegar a un incendio e poder entrar a unha nave a un edificio e desaloxalo e dar unha resposta rápida aos cidadáns. Non ter que esperar a que chegue a policía local ou nacional de turno e dea a orde de entrada ou a orde de desaloxo. Ser bombeiros da administración pública significa poder cobrar o mismo polo mesmo traballo en Lugo, na Coruña, en Ourense ou en Pontevedra e prestar o servicio nas mesmas garantías, incluso poder xubilarse igual ou a mesma idade anticipadamente sendo público que non sendo público. Os bombeiros dos parques con xestión indirecta agora mesmo non teñen esa opción e creo que todos estamos de acordo en que se un axente da autoridade pode xubilarse anticipadamente porque o servicio que presta é recomendable que o faga un bombeiro quizáis tamén ou incluso con maior razón. Pero non é só eso, señora Candia. Vostedes veñen aquí a decir que queren o modelo que está agora mesmo, que é o que lles gusta polos intereses que teña e non deberían avergonzarse en decirlo. Nós queremos homoxenización, coordinación e xestión directa. E iso non é incompatible para nada co que pasou nesa reunión e que trascendeu a prensa e todo o mundo se puido enterar e non é incompatible coa análise xurídica e económica que se faga da situación. Estamos falando da situación persoal e profesional dos bombeiros. Queremos avanzar en ela ou non queremos avanzar en ela. Este Goberno aposta porque avancemos. O resto de deputados explicarán por qué polo que apostan. Ben, señora Cande, xa que se referiu a min bastantes veces, xa sei que me ten moito precio, non o dubido. Usted non tuvo unha reunión, creo, e contaronlle logo a información sesgada, porque o señor Rueda o único que dixo é ustedes estudien o que queiran, eu non poño máis diñeiro deste. Foi o único que dixo. Foi o único que dixo. A Xunta de Galicia foi fagan, ustedes utilicen a xestión que queiran, pero a Xunta de Galicia non pon máis diñeiro. Foi o único que dixo o señor Rueda. E iso creo que está claro. Nos podremos optar, e nos propuñeron, quedamos entre os 4 presidentes ou entre os 3 presidentes. Obviamente, un presidente optou pola xestión indirecta, os outros 3 estudiaremos o tema, e eu creo que non é incompatible a proposta esta con estudiar o tema. Nin é deslealtade, Eu creo que non ten nada que ver unha cousa que a outra. Dito isto, procedemos á votación de proposta. Votos a favor? Abstencións?
Votos en contra. Queda rechazada a proposta. Sexto punto. Asunto número 6, proposta do Goberno provincial para a mellora dos sistemas de garantía dos dereitos do persoal das empresas que realicen obras ou servicios para a Deputación de Lugo. Bueno, bons días a todas e a todos. Antes de nada, antes de empezar a expoñer o que é a proposta en sí, explicar os motivos polo que se trae esta proposta hoxe aquí. No mes de decembro, concretamente o día 31 de decembro, prodúxose unha xubilación da persoa ou da familia que vivía no Pazo de Tor, co cal quedaba o que é a parte, o propio Pazo, sin a debida seguridade polas noites. Debido a que era unha cuestión de tempo, desde o Servicio de Contratación, a proposta, neste caso, da área de Cultura, sacouse a licitación a seguridade en forma de contrato menor, con un período máximo de 2 meses, para que neses 2 meses buscar a saída máis caída para o futuro, dado que a situación existente de que houbera unha familia vivindo no propio Pazo vese cando menos inviable, co cal hai distintas posibilidades para tomar unha decisión definitiva, desde manter un propio servicio de seguridade, contratación directa da Deputación, ou ben algunha outra alternativa. En todo caso, tomarase a máis operativa e, sobre todo, a mellor para a propia Diputación. A sorpresa foi que, unha vez que sale a concurso ese contrato, a empresa adxudicataria foi unha empresa de seguridade xa coñecida polos seus conflitos nesta propia institución, donde, entre outras cousas, tuvo impagos masivos nesa época, condenas por represión sindical a aqueles traballadores ou traballadores que se atreveron a rechistar e, sobre todo, que fixo unha operación que, desde o meu punto de vista, é o ataque máis grave que se pode facer ás traballadoras e traballadores, que é liquidar o convenio colectivo en vigor. Eu solo, para fixar as cousas, daríavos 4 datos. Nese convenio colectivo que lle impuxo, todo señadito, grazas á reforma laboral que aprobou o Partido Popular en solitario en Madrid, que permitiu torpedear ou dinamitar o que é o sistema de negociación colectiva, pois pasoulles, por exemplo, o plus de horas nocturnas de 1,08 a 20 céntimos, o plus de vestiario de 53 euros a 38, o plus de perigosidade dos vigiantes de explosivos de 162 euros a 18, pasou a xornada laboral de 1.782 horas a 1.826 ou baixou o salario base case 100 euros ao mes. Insisto, gracias á reforma laboral que aprobou o señor Rajoy e o seu goberno en Madrid. Dada esa situación, o servizo, lóxicamente, o servicio de contratación é de acordo co servicio de área de Cultura, depois de analizalo, legalmente non había ferramentas para impedir esa adxudicación. Era a oferta que máis puntos tiña polo baremo que había no seu momento, co cal vímonos obrigados a tomar unha decisión entre adxudicarlle ese contrato de 2 meses ou ben pechar o Pazo, pechar o museo, ata que se pudera decidir ou tomar unha decisión de outro calibre. Obviamente, por pura responsabilidade, tomamos a decisión de adxudicar por eses 2 meses, pero co firme propósito de que ese tipo de situacións non se poida repetir e as evitemos para o futuro. Incluso nunha institución como esta, que se ven é certo, xa se tomaran decisións con respecto a clases sociales interesantes no pasado, pero creo que é o momento de afondar, insisto, para evitar que este tipo de empresas traballen para esta institución no futuro. A situación laboral xeral non vale a pena aquí traer a colación. Eu creo que é algo que todos somos conscientes da condición de extrema precariedade que está chegando ás traballadoras e aos traballadores neste país e como está afectando, sobre todo, a xente moza. Pero hai un aspecto que eu quería destacar. A mellor ferramenta que teñen o conxunto da clase traballadora, que teñen ou que temos os traballadores e traballadoras para defender os seus dereitos é a negociación colectiva. Se acabamos ca negociación colectiva, rematamos co propio
ca posibilidade de defender de forma conxunta os nosos dereitos. E quedamos ás pensas da loita ou da forza que podemos ter para negociar en solitario con nosos xefes, con as empresas privadas ou ben cas propias administracións. Defender a negociación colectiva é defender a esencia do movimento sindical e que trouxo a todas as millores que ao longo das décadas foi acadando a clase traballadora. Dado que esa reforma laboral que se aprobou acaba coa negociación colectiva e entramos na selva da competencia a ver quen paga menos e a ver quen pon peores condicións de traballo para así conseguir os contratos, eu creo que nas administracións temos a responsabilidade, cando menos, de non entrar nese mercadeo, de dar exemplo, traballamos cos cartos de todos, co cal temos que, cando menos, garantir que aquelas empresas que poidan facer obras ou servicios para a administración, neste caso, para a Deputación de Lugo, que cumpran, cando menos, con uns mínimos de condicións laborais para os seus traballadores e traballadoras. Ben, dito todo iso, paso xa a comentar o que é a proposta en sí. É unha proposta nunha primeira fase de que os propios servicios da Diputación, tanto a Asesoría Xurídica como o Servicio de Contratación, porque é un tema legalmente complexo para poñer esas cláusulas previas para evitar que pasen este tipo de cousas, fagan un estudio que nos traigan ao Pleno e o propio Goberno poida facer unha proposta real de condicións previas para esa adjudicación coa aportación, por suposto, espero que positiva, dos demais grupos do Pleno e, ademais, que ese informe se mande aos concellos da provincia por se no pleno dereito, na súa liberdade de actuación, puideran telo en conta ou lle servise para meter as cláusulas correspondentes nos seus contratos. Iba a ler o que é a propia solicitud, pero creo que está suficientemente claro. Sometemos esta votación e pídovos o voto favorable a ela, porque creo que vai ser o mellor para todos e para todas, e sobre todo para o conxunto da clase traballadora. Eu gostaríame deixar aquí unha frase que se di moitas veces e que temos que ter en conta. É a primeira vez na historia que íbamos deixar un mundo peor aos nosos fillos, laboralmente falando, do que recibimos nós. E creo que é algo que nos ten que levar a reflexión e insisto que desde as administracións públicas temos que intentar facer o posible para que eso non aconteza ou palialo no posible. Temos que dar un exemplo, por decirlo de alguma maneira. 6 minutos, o vocero do Partido Popular. Moitas gracias e bons días a todos. Bueno, en primeiro lugar, nos queremos anunciar o sentido do voto do Grupo Provincial do Partido Popular de abstención a esta proposta, simple e llanamente polo respeto que a este grupo ten polo cumprimento dos dereitos dos traballadores e das traballadoras neste país. Dito cal, eso é o único que motiva a abstención ante unha proposta que raya, con todos os respetos, casi o ridículo. E vamos a intentar a desgranar moi pouquiño o que vostedes piden e por que o piden. Se o único que pretenden é facer un ataque á reforma laboral, despois de recoñecer na súa propia proposta que a esta Deputación Provincial non lle compete a materia laboral, pois queda xa un pouco desacreditada polo propio paso do tempo. A reforma laboral que se impuxo que se propuxo, que se aprobou e que se leva executando neste país desde fai tempo, trae unhas consecuencias absolutamente claras. Non hai menor dereito para unha persoa a nivel laboral que non ter traballo. Non hai maior capacidade de destrucción de emprego que a que tuvo a España da legislación laboral do Partido Socialista e dos partidos progresistas. Daquela, cando neses 4 anos se desfixeron neste país máis de 3,5 millóns de postos de traballo. A reforma laboral que o Partido Popular no seu momento implantou ten unhas consecuencias que claramente están aí. A creación de novo de emprego, unha flexibilidade no mercado laboral que fai que as empresas deste país podan competir. Unha disminución absolutamente nítida dos seres extintivos das empresas deste país. É unha recuperación da economía e laboral do mercado de toda España, lóxicamente de Galicia e desta provincia. Por lo tanto, se o que se debate a reforma laboral, hombre, pois acaba de haber eleccións xerais fai pouco, e veremos a ver en que camiño van as próximas reformas neste sentido, porque o que está claro é que o mundo que nos toca vivir neste momento require unha legislación laboral flexible que sexa capaz de crear emprego,
Porque se non hai emprego, non hai dereitos dos traballadores. E iso, precisamente, o non ter emprego, é o que conseguiu a legislación laboral socialista que existía, con máis de 3,5 millóns de persoas no paro. Pero é que, claro, xa, aparte desto, se vamos ao que estábamos a comentar, claro, se no punto segundo deste pleno falamos de que este goberno parece un pouquiño vago, está por pasar o tempo e non ten credibilidade, cando se analizan estas propostas é difícil escaparse a esta sensación. Porque, miren vostedes, en primeiro lugar, traen aquí unha proposta na que no seu punto primeiro o que piden é solicitar aos servicios xurídicos e ao servicio de contratación desta elaboración desta Diputación un informe para despois traelo ao pleno e para despois remitilo aos concellos. A ver, existe goberno ou non existe nesta Diputación? Acaso para pedir eses informes xurídicos e dos servicios de contratación fai falla traelo ao pleno? Oiga, tráigannos unha proposta xa, unha proposta dese protocolo das melloras sociais na contratación. Tráigana, lóxicamente, basada en informes xurídicos e dos servicios de contratación desta casa, das que non temos ningunha dúbida. Pero non o traen unha primeira fase. Pois entón, poderíamos pensar, bueno, pois será que este goberno non é vago, nin ten credibilidade, nin está por pasar o tempo, nin trae propostas superfluas. Simplemente será que ten moi atención aos acordos que toma este pleno. Pero é que, claro, resulta que tampouco é iso. Entón xa non sei que pensar, porque non sei realmente que é mellor. Se pensar que vostedes non están capacitados para gobernar e non traen os deberes feitos a estes plenos, ou simplemente que se ríen deste pleno. Porque vostedes, que no punto segundo volveronse a rir por terceira vez consecutiva dos acordos deste pleno para modificar o reglamento, que na orden do día se ríen deste pleno sin traer os presupostos que prometeron por activa e por pasiva, que se riron deste pleno o intentar volver a traer presupostados os asesores que vostedes queren manter, que se riron do Consello de Administración de Suplusa o non incluir nos seus borradores os acordos que toman, vannos facer creer que realmente o que queren é acordos plenarios. Pero onde está a súa proposta? Se quere traer un protocolo que, además, o podríamos defender ou estudiar dentro da legislación, porque nós sí que creemos que hai que cumprir a legislación laboral vixente, e cando haya outra, a que haya. Pero, bueno, realmente, onde estamos? O sea, que vamos a aprobar que se encarga aos servicios xurídicos un informe. Oiga, traigan xa eses informes, traigan xa esa proposta se realmente lles importan os dereitos dos traballadores. Traigan algo que podamos debatir aquí, xa, lóxicamente, e estou dicindo que, por suposto, que confiamos nos servicios xurídicos desta casa e nos servicios de contratación, pero traigan algo. Traen solicitarlles o que xa tiña que haber feito o goberno. Entón, para resumir, que prefiren? Que pensemos que non están capacitados para gobernar e que están pasando tempo e non traen absolutamente nada nesta materia, supoño que quererán quedar relativamente ben cos traballadores de unha empresa que é moi lexítimo. Pero se queren quedar, fagan algo. Vai rematando. Non fagan este paripé que simplemente significa que vamos a encargar a través deste pleno un informe xurídico para despois debatilo. Traigano feito. Veñan cos deberes feitos e, sobre todo, se lle queren dar esta importancia ao pleno, que sí que debería ter, empecen a cumprir todos os acordos plenarios que sistemáticamente están incumplindo desde fai varios meses. Só así terán un mínimo de credibilidade. 3 minutos do Goberno. Bueno, eu non sei por qué que veño observando desde que empezou esta legislatura que cando hai que defender algo que é indefendible, cando hai que poñer a cara para decir non usar cualificativos despectivos como levo indo aquí hoxe toda a mañá. Cando hai que defender o indefendible, vou non deixar así, sempre é o señor García quen toma a palabra. É curioso deber reflexionar usted porque lle mandan defender estas cousas. A estas alturas, poñerse a defender as bondades
da reforma laboral ou poñerse a dicir que é unha proposta que raya o ridículo, home, mire, fale cos propios traballadores ou traballadoras que ainda a día de hoxe a empresa adxudicataria neste caso e están a deber cartos. Fale con eles. Ou fale cos traballadores e traballadoras que perderon moitos miles de euros que non foi capaz de cubrir o fogasa no seu momento. Ou fale cos traballadores ou traballadoras desta empresa que foron despedidos e estuveron máis de 5 meses sin cobrar nin siquiera o paro pola mala xestión que fixo a empresa no seu despido. Por certo, que tuveron que ser depois readmitidos pola vía judicial. É que falar de unha proposta que intenta evitar que na Deputación de Lugo poidan pasar estas cousas con xente que traballa aquí mesmo, que temos aí polo pasillo, ou que están no museo, ou que están no Pazo dos Deportes, que poida pasar eso, chamar esa proposta unha proposta que ronda o ridículo, é que hai que ter jeta, hai que ter cara, señor García, hai que ter cara, hai que ter un poquinho de cara. Bueno, en fin, eu non traía aquí a reforma laboral a debate. De feito, na miña intervención pasei o máis suave posible por ela. Agora, eu alegrome moito que usted a siga defendendo. Además, pídolle encarecidamente que públicamente defenda as bondades da reforma laboral, sobre todo a toda esa mocidade que non ten traballo ou ten que casi que pagar por traballar, ou todos aqueles, como dicía outro día a señora Teijeiro, que tuveron que marcharse, están a marcharse todos os días do país, porque aquí é imposible vivir dignamente, señor García, imposible vivir dignamente. Un rapaz de 30 anos non pode constituir unha familia porque é imposible que gañe para manterse e teñen que marcharse. Gracias, entre outras cousas, á súa reforma laboral, simplemente para que competir nun mercado a base de abaratar en vez de facer produtos de calidade. En fin, non hai por onde pillalo. Agradezolles a abstención porque vai permitir que se aprobe esta iniciativa. Pero, desde logo, a súa intervención eu agradezo no sentido que me sirve para consolidarse. Eu, personalmente, máis que consolidar no conxunto da sociedade, cal é a postura que teñen vostedes con respecto ao que son os dereitos das traballadoras e dos traballadores. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Mire, vamos a ver, cando no ano 14, en abril do ano 14, fai 2 anos, o señor Santín, saben quen é o señor Santín, defendeu unha proposta parecida no Parlamento de Galicia, unha proposición non de lei que foi desestimada, se lle dixo. En primeiro lugar, que non era ningunha innovación da Deputación de Lugo como se pretendeu vender. En segundo lugar, que se quería facer eso na contratación pública, se podía facer, porque xa había ferramentas legais suficientes para facelo. Había, a parte da legislación europea, que sí permite introducir cláusulas sociais e de sostenibilidade na contratación de obras e servicios, existía en Galicia e existe a Lei de Racionalización da Función Pública desde o ano 13, que lles permite a vostedes, a esta administración e a calquera outra administración, incluir na adxudicación cláusulas que permitan priorizar ou que permitan sustentabilizar cuestións sociais do ámbito dos traballadores, cuestións do ámbito medioambiental, moitas cuestións. O sea que, primeiro, non están inventando nada con esta proposta. Segundo, eu reitérolle que non teñen ningunha capacidade para gobernar neste sentido, porque se lle estou dicindo, chegou vostede onte aquí, se quere traer un protocolo basado en informes xurídicos, traigo a esta Cámara, traigo a este Pleno, e debatímolo, e probablemente hasta se cumple ca lei o aprobaremos, o apoiaremos. Pero non traen nada. Vostede ven aquí a quedar ben e trae que este Pleno solicita un informe xurídico aos servicios desta Casa. Traiga os informes xurídicos feitos, señor Ferreiro. Faga os seus deberes. Aquí o único que se demostrou hasta agora é que vostedes non cumplen o que acorda este Pleno. Aquí o único que se demostrou é que ustedes non gobernan, simplemente intentan sacar uns cuantos titulares para engañar aos traballadores. Porque se quixeran resolver o problema deses traballadores xa o houberan resolto, porque, alo menos, houberan traído unha proposta seria. Non é este Pleno que pida un informe xurídico, que non precisa deste Pleno para facer un informe xurídico. Non o precisa. Tiña que haber traído unha proposta, como tiña que haber traído uns presupostos, como tiña que haber traído un novo reglamento, pero non fan nada. En isto é o mismo. É intentar decirlle a uns traballadores que sí que foi o Pleno xa a súa cuestión, cando non traeron nada. Simplemente pasaron o tempo. Pois, lóxicamente, como vou a pensar que non se ríen deste Pleno, sí que, polo menos, non queda outra cuestión que pensar que, alo menos,
moi traballadores non son, que a lo menos moi capaces non son, e que a lo menos moita credibilidade non teñen. Entón, pois eso, as exposicións axustas, porque eses mozos que están unhas condicións laborais moi difíciles despois da reforma laboral, moi probablemente antes da reforma laboral non tiñan nin traballo. E aí están os datos. Non hai peor que o que nega a realidade. Se vostede non quere recoñecer que neste país se está creando empleo, que están mellorando as condicións de emprego e as condicións sociais da xente, e que vimos dunha crisis moi profunda dunha legislación laboral socialista que puxo a este país ao borde da quebra nunha situación de absoluta insostibilidade con 6 millóns de parados, alá vostede. Botelle a culpa á reforma laboral, se quere. Pero iso non lle vai por aí. E deberían intentar conectar un pouco máis ca realidade, porque así, xa que tanto falan do Partido Popular, deberían ver hacia onde vai a tendencia de apoio aos seus postulados. E xa non me vou a referir a que o señor Beiras diga que son unha cofraría, pero é que é certo que intentan manipular tanto a realidade que quedan absolutamente desconectados. Traiga no próximo pleno un protocolo xa feito cos informes xurídicos que vostede é goberno e nós non. Traiga os seus deberes feitos e nós podremos axudar desde a nosa postura axudar a mellorar as condicións dos traballadores e o cumprimento da lei. Pero non veña a facer o paripé sin nada feito, porque a sensación de ridiculez do goberno é absoluta. Un minuto. Bueno, eu estou convencido que para vostede e para os amigos do seu partido sí mellorou a situación económica, Por multimillonarios, por ricos, para ese sí mellorou. O número de pobres multiplicouse. Así que é insultante, mire, é que é insultante para a xente que non ten casa, para a xente que non cobra nada, para a xente que non ten que comer, é insultante que diga usted que mellorou a situación do país. Mellorou por ricos, e pos que financian o Partido Popular. Para eses mellorou, pos que reparten os sobres ao Partido Popular. Para eses sí que mellorou a situación, e supoño que os sobres se multiplicarán para que os poidan repartir. Para eses claro que mellorou. Pos traballadores e traballadoras que todos os días se parten a alma no seu posto de traballo non mellorou, señor García, porque en todo caso cobran menos do que cobraban fai uns anos. Vale? E pos milleiros de xóvenes que teñen que marchar, buscar traballo fora do país, non mellorou, que teñen que coller a maleta igual que colleron os nosos abuelos no seu momento. Eu, en todo caso, faría, no seu caso particular, reflexionaría o que dixen ao principio e preguntaría aos meus compañeros de partido, se estuveran no seu caso, porque sempre me mandan defender o que non ten defensa posible. Vale. O mellor é porque todo canto en política yo deba a compra dun tránsfuga, pero posiblemente seña eso. E debido a eso, pois a romper todas as reglas morales que poida haber no seu caso, está disposto a defender todo aquilo que lle manden con tal de seguir aí. A min teñme chamado moitas veces moitas cousas na miña vida, moitas, pero aseguro e garantizo que nunca na vida me chamaron vago e desde logo neso vostede non me vai dar leccións. Vote o que queira, en todo caso, nós seguiremos intentando que as traballadoras e traballadores tanto que traballan directamente para esta institución como aqueles que traballan indirectamente teñen as mellores condicións posibles de traballo para dar exemplo ao resto da sociedade laboral. En unha debatida proposta, pasamos á votación. En votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada a proposta. Sétimo punto. Asunto número 7, moción do Grupo Provincial Socialista instando a Xunta de Galicia a ofertar novas prazas públicas en centros de maiores da provincia de Lugo e a construir un novo centro de terceira idade na comarca da Montaña. Eu, señor presidente, antes de empezar esta moción, se me permite, e me dá a palabra... No, mire, vamos a ver, vamos a seguir o turno de sempre, ten o seu turno. Sí, pero queria facer unha proposta... Non empecemos. Usted fala despois e listo. Eu queria facer unha proposta para non perder tempo, pero bueno. Fale. Gracias. Fale porque é imposible que te calado, entonces fale. Home, non, señor presidente, non será polo tempo que levo consumido neste pleno. Eu simplemente quería pedir que por coherencia do Partido Socialista, do Grupo Socialista e das persoas que estivemos aquí defendendo durante moito tempo a residencia de Becerrea, pois retiraran esta proposta.
porque para min, desde logo, é surrealista que neste pleno se leve unha proposta para facer unha cousa e a contraria. Eu pediríais que, por responsabilidade e esa coherencia e esa responsabilidade que piden, esta moción fora retirada. Se non é así, debatímola e moitas gracias. Non, 6 minutos o vocero do partido do Goberno, do Partido Socialista, neste caso. Gracias, señor presidente. Non procedemos á retirada da proposta, porque entendo que calquera deputado está no seu lexítimo dereito de pedir que se retire. Nembargantes, consideramos que calquera grupo político desta corporación ten tamén a capacidade e a autonomía para decidir os plenos, os asuntos que trae ao pleno e, polo tanto, se deben debatir. Que haxa dúas propostas non é responsabilidade do Grupo Socialista, é basicamente que o Grupo Socialista decide presentar unha iniciativa e outro deputado decide presentar outra, que en todos modos non son iguales e que unha que vamos a presentar agora mesmo si reflexa a coherente postura do Partido Socialista en relación a este asunto durante os últimos anos que paso a expoñer agora mesmo. Facémolo nun marco no que creo que todos coincidimos, aunque, bueno, pode ser que non, pero creo que todos recoñecemos a imperativa necesidade do incremento de prazas públicas en oferta para os usuarios, non só en Galicia, senón moi en concreto na provincia de Lugo. Levamos moito tempo reivindicando, é unha bella reivindicación do Partido Socialista na provincia de Lugo, de que a Xunta de Galicia aumente notablemente de xeito que se dea satisfacción ás necesidades da cidadanía, unha poboación envellecida, con moita dispersión xeográfica e con servicios que melloran a súa calidade de vida e o seu benestar habitualmente alonxados, pois que se incremente esa oferta de prazas públicas para residencias da terceira idade ou ben centros de día. Nesa solicitude ampla que afecta a toda a provincia, enmarcamos unha moi concreta que é na comarca da Montaña e que é hoxe a que aquí traemos a este pleno a nosa proposta. A construcción dunha residencia da terceira idade con servicio de residentes e tamén de centro de día na comarca da Montaña que perfectamente podería ser instalada no Concello de Becerreá, posto que parece que o Concello dispón do terreo para levar adiante a construcción e tamén financiado por esta Deputación Provincial do proxecto para esa residencia de en torno a 100 plazas. Por iso, instamos a Xunta de Galicia a construir e posteriormente a porta en marcha unha residencia da terceira idade pública para a comarca da Montaña, no Concello de Becerreá, tomando como base ese proxecto financiado pola Deputación de Lugo. Pero hoxe, o Grupo Provincial Socialista vai un pouco máis alá no seu compromiso cos veciños de Becerreá. Dá un paso máis ao fronte na súa teima, na súa inquietude, porque esta residencia se poida materializar e a desenvolva quen precisamente ten a competencia outorgada do desenvolvemento destas iniciativas. Por iso, pretendemos que se ten o apoio dos demais grupos políticos e deputados provinciais que a Deputación asuma o compromiso de financiar con 1,2 millóns de euros a construción destas instalacións sempre e cando a Xunta de Galicia concerte o mesmo número de prazas que se ofrecerán no novo centro para maiores da comarca da Montaña na rede de residencias promovida pola Deputación a través de Suplusa. Evidentemente, entendendo que despois de prometelo Feijóo, nada máis e nada menos que Feijóo, no propio Concello de Becerreá, que a Xunta de Galicia iba a construir esa residencia e pasados 6 anos, preto de 7 anos, no que non fixo absolutamente nada para construíla, apostamos porque a Deputación de Lugo lle axude económicamente financiando a construcción en igualdade que outros concellos que van a ter residencia das promovidas pola Deputación Provincial a través de Supluso, que é unha media de 1,2 millóns de euros, aportar esa cantidade a ese proxecto que ofrezca novas prazas de residencia públicas na comarca de Becerreá, pero con un obxectivo máis na comarca da Montaña, pero con un obxectivo máis ambicioso,
de que esa colaboración non quede plasmada única e exclusivamente nun concello ou nunha comarca, senón que sirva para que realmente se poidan ofertar máis plazas en toda a provincia. Por iso, a nosa proposta é sinxela. Apostamos pola residencia da comarca da Montaña, estamos dispostos a apoiar que se invista en ela 1.200.000 euros da Deputación Provincial de Lugo, aunque corresponda a súa construcción á Xunta de Galicia, evidentemente condicionado a que o mesmo número de plazas que se fagan na residencia da comarca da Montaña se concerten no resto de residencias da provincia promovidas pola Deputación Provincial de Lugo. Eso que significa? Realmente mellorar a oferta pública, incrementar o número de plazas disponibles para os veciños e veciñas da provincia, non só en 100 e non só en 100 nunha comarca, senón que en cando menos 200 en toda a provincia de Lugo. É unha proposta absolutamente coherente co que o Partido Socialista ven defendendo nos últimos anos, unha proposta absolutamente comprometida cos veciños de Becerreá por parte deste grupo provincial, no que dá un paso máis despois de ter apoiado sempre a construcción desa residencia, de apoiar sempre a reivindicación de que a Xunta debe construir desa residencia, de financiar o proxecto que a Xunta de Galicia non fixo, pero de financiar o proxecto para que sobre el se poida desenvolver esa actuación, e no que ahora nos comprometemos a financiar 1.200.000 euros como outro concello calquera da provincia de Lugo. Tomo eu a palabra en nome do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego. Desde logo que para suscribir a proposta que fai o portavoz do Partido Socialista, que nos parece de todo lóxica e de todo coherente. Nesta primeira intervención non quería profundizar moito máis. Lóxicamente, aspiro personalmente a que esta moción teña o apoio de toda a corporación. Simplemente, xa se dice tamén na exposición de motivos, é unha proposta coherente porque, como se dice nesa exposición de motivos, que non está cumplindo as súas obrigas coa provincia de Lugo, coas zonas máis despoboadas da provincia de Lugo e a Xunta de Galicia. Pónense aí varios exemplos de anuncio tras anuncio da Xunta de Galicia a respecto das residencias, pero que aquí nunca se cumpliron. En materia de benestar, en xeral, outro tanto do mesmo. Tuvo que ser, no caso de Lugo, a Diputación a que asumira moitísimas das responsabilidades das que o PP fuxiu. O PP nin está, nin se espera en temas de benestar na provincia de Lugo. Polo tanto, ao César, o que é do César, neste caso, e exixirlle a quen si ten responsabilidades. Creo que a oferta que se está facendo, é moi xenerosa por parte da Deputación, é unha oferta como se está facendo en xeral en casi todos os concellos que necesitan dunha residencia, e eu creo que este é un bon punto para o entendemento se nos queremos entender. O Partido Popular, usted non fala... Si antes quería falar de último... Como vexe? 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, nosotros, dado que o tema a debatir afecta directamente a un concello que está aquí o seu alcalde representado, non temos inconveniente en que falara el primeiro se así o quere facer. Vale. Ben, a colación do que decía vostede, señor Veiga, demagoxias as xustas, porque a Xunta de Galicia non fuxiu das súas obrigas. En plena crise económica favoreceu o incremento no concerto de prazas de residencia pública en case medio millar dende o 2009 ao 2015 na provincia de Lugo, entre as que cabe destacar o salto de 0 prazas a 180 novas en Monforte ou de 0 a 150, por poñer algún exemplo, no Concello de Viveiro. Polo tanto, demagoxias as xustas, non? E, bueno, cando falamos
falamos ou din que a Xunta se pon á construción de residencias, eso non é certo, porque o que é preciso é facelo de forma coherente, de forma organizada e estructurada, dando prioridades ás necesidades e baseándose nos estudios. Está claro que esta Deputación se empeñou en crear a súa propia folla de ruta na construción de residencias e, claro, cando un decide emprender por si só pois un camiño, xa sabe ao que se arrisca. Teñen razón nunha cuestión que é irrefutable, que é o envellecemento demográfico da nosa provincia e incluso unha das provincias máis lonxevas de Galicia e tamén de España. E, ademais, eu engadiría a isto a necesidade de ter en conta a distancia xeográfica e a orografía da nosa provincia moi complicada, que dificulta as vías de comunicación e que dificulta tamén o acceso a determinados lugares, o que incide na ordenación e na planificación do sistema dos servizos sociais. Pero no resto da súa exposición e no fin mesmo da mesma, pois fan de novo unha mostra clara da súa falta de coherencia e de seriedade. Comenzaba o señor Santos dicindo que mantiñan unha postura coherente. Bueno, coherente postura dos socialistas ante a súa incoherente actuación. Porque aquí viría moi ben, para título desta moción, o proverbio chino donde dixen digo, digo Diego. Vostedes falan na súa exposición de motivos dunha promesa da Xunta de Galicia á vista da situación de BCRA en ano electoral, promesas que fixeron vostedes dende o bigoberno a principios do 2009 para dar cumprimento ao que tuveron a oportunidade e se negaron, porque se negaron no ano 2008, no que Touriño presidía a Xunta de Galicia e o señor Quintana acompañaba, e se debatiu unha proposición non de lei que o Grupo Popular presentou no Parlamento de Galicia sobre o inicio da construción dunha residencia xeriátrica en BCRA. E dita proposición, que tiña o mesmo obxecto que vostedes presentan hoxe, foi rexeitada polos mesmos grupos que hoxe presentan esta proposta. Casualidades moi casuais. É dicir, esta mesma construción que hoxe demandan dende a Deputación á Xunta de Galicia é a mesma que no seu día dende a Xunta de Galicia cando estaban vostedes denegaron. Coherencia, señor Santos. Mire, vostedes traen unha moción na que piden instar a Xunta de Galicia a construir e posteriormente pôr en marcha unha residencia de terceira idade pública para a comarca da Montaña no concello de Becerreá. E a Diputación, di vostede tamén na súa proposta, asume o compromiso de financiar con 1,2 millóns de euros a construción destas instalacións sempre cando a Xunta de Galicia concerte o mesmo número de prazas que se ofrecerán no novo centro de maiores para a comarca da Montaña, bla, bla. Ben, vostedes teñen a intención, que buenos son, a intención sempre e cando, o sea, unha intención condicionada a que outra administración faga algo a cambio. A eso se lle chama chantaxe. Que sentido ten, polo tanto, esta moción? E que sentido ten cando existe, ademais, un acordo como adoptado por maioría no Consello de Administración de Suplusa para a construción por parte desta Deputación de dito centro no Concello de Becerreá? Será un sentido de fuxida ou de cargar a outras administracións o que vostedes se negan a facer. Xa se negaron cando estaban na Xunta, repito, e se negan novamente. Un compromiso que, ademais, o Partido Popular mostrou para cos veciños e veciñas da cabeceira de comarca dos Ancares, votando a favor da emenda que se fixo á proposta de modificación do Plan de Actuación de Investimento e Financiamento, incrementando o orzamento para a construción de residencias e así darlle cobertura a unha primeira anualidade para a construción desta residencia comarcal, que, se mal non recordo, era 1,4 e non 1,2, como din vostedes, millóns de euros. Que eu saiba, a única condición a que quedaba supeditada este acordo era a que a Corporación Provincial habilitase os medios de financiación que permitan que o orzamento de Suplusa quede nivelado e que se encomende a esta as actuacións da emenda aprobada.
Pero, claro, agora vostedes, a metade da partida, lexos de cumprir coas súas obrigas, que sería ter presentados uns orzamentos para o 2016 e ter incluída nestes unha partida correspondente para a creación deste centro, vostedes agora pretenden cambiar as regras do xogo e demandan financiación da Xunta para esta construción e, ademais, acondicionan esa axuda que vostedes dan como unha limosna a que a Xunta, ademais, faga outras cuestións. Home, eu lle pediría que fóramos serios, non? Parece unha tomadura de pelo e con isto a verdade é que o que queda constatado é que o seu non é nin traballar nin cumprir compromisos. Nada máis, moitas gracias. 6 minutos. Gracias, señor presidente. Pedirlle disculpas, pero terá que entender que a ansiedade me pode. Despois de 40 anos solicitando unha residencia, pois, bueno, cando hai algunha posibilidade en principio remota, eu creo que ao acabar esta moción e a seguinte, pois, máis plausible, teña esa posibilidade. Estamos nun pleno que definín antes como un pleno trampa. Obviamente, aquí estamos con outra moción trampa, con unha ratería política, pero a verdad que eu nunca pensei que chegaríamos a este extremo, pero, bueno, están no seu dereito, é legítimo, é lícito, contrarrestar as propostas do grupo non adscrito neste caso, que además é un grupo moi débil, con un solo componente, con a maioría de 12 que sí a presentan e apoian. Reconocido isto, que é lícito e legítimo, eu creo que sería mellor e máis decente que presentaran os presupostos e non xugaran o ratón co gato con este pleno e cas mocións deste grupo. Pero, mire, a min tampouco me importa non xugar. Estou acostumbrado a xugar e voulles dar outra oportunidade. Pediñes que retiraran esta proposta, non o fixeron, e voulles dar outra oportunidade, que acepten esa enmienda que eu os acabo de pasar, que é unha enmienda que o pueblo de Becerrea, cos seus representantes, por unanimidade, aprobou o día 23 ou 24 deste mes. O sea, esa é a proposta que o pueblo de Becerrea e os seus representantes presentan e aproban por unanimidade, transmitida á Xunta de Galicia e transmitida a esta Diputación, e acabouse. Non hai máis nada que facer. A parte, iso sí, eu volvo a recordar que no Consello de Administración de Suplusa se acordou por maioría incluir esa residencia con outras inversións nos presupostos. Como xa non entendo, e o dixen antes, que non se convoque a un grupo ou un diputado como queiran ustedes, sea no representativo, sea putativo, a las reuniones para estudiar os presupostos, obviamente entendo menos que un acordo da Xunta Xeral, do Consello de Administración, tampouco se reflecta nos presupostos. Eu creo que iso debe de borrar a ilegalidade ou a irregularidade. Pero, bueno, xa o discutiremos no seu momento. Cumplan ese acordo, acepten esa moción, salven a cara e podemos continuar. Porque, ao final, volvo ao mismo. Se non aceptan unha proposta do Consello de Administración de Suplusa, quen se pode fiar de vostedes? Eu, ademais, a TIC fixo un bon traballo sobre esta residencia. Eu pediríalle que fixeran unha copia dese vídeo que fixo a TIC na pasada legislatura e a fixera chegar a todos os diputados, porque eu creo que clarificaría moito as posturas. Porque eu estou vendo aquí unha serie de afirmacións que non son faltas. Non só damos 1,2 millóns para residencias, oigan. A de Fonsagrada me parece que costou máis. A de Ribadeo me parece que costou máis. E ainda están pedindo máis diñeiro. Pero ustedes de que van? A quen queren engañar? Que queren manipular? A que xogan? Non é que esa residencia costa moito? Pois claro que costa moito, porque é unha residencia decente. Non é unha mini residencia. Ustedes teñen ahora en marcha na comarca da Montaña, na comarca dos Ancares, dúas residencias. Navia, que está no limbo, e Piedrafita, que debe de estar a punto de funcionar. Pero estamos falando de 20 plazas. Sabe cantas persoas maiores hai solo en Becerrea maiores de 65 anos? Saben ustedes cantas persoas nestes momentos viven solas solo no Concello de Becerrea e que a veces non teñen que ir e que hai que recurrir ao xuzgado para poder ingresalos nunha residencia?
Pero ustedes non teñen idea do que pasa na comarca da montaña e menos do que pasa nesta provincia. Inda que algún hora se desplaza por ali, pero debe de pecharse no colegio e non salir e sale a decir tonterías e cousas que nos axustan a verdade. Repartan o coste da residencia de Becerriá entre o Ayuntamento das Nogais, que tamén van ir para ali, entre o de Baralla, ainda que ten unha residencia privada, pero está a tope, entre Cervantes, entre os 20, saquen os 20 de Piedrafita e poñan o resto dos que poden ir para ali, os de Triacastela e os propios de Becerriá. Pero a como lle sale de vida en esa residencia? Un servicio importante, porque é a única residencia, despois tamén vou falar menos, porque vamos a falar aquí, unha residencia nunha provincia e unha comarca que é a única que non ten unha residencia. A costa ten dúas, unha no occidente e outra en oriente. Ao centro de Lugo ten dúas, Castro de Rei e Villalba. A zona de Monforte ten unha. A zona da montaña, a pesar, como dixo aí moi ben, todas as forzas políticas de acordo, todas, sempre, non houve ningunha que dixera aquí está. Porque o Bloque tamén é certo, como a propia Diputación anteriormente, nos prometía unha mini residencia. E Becerriá dixo claro desde o ano 83, ou se lle fai unha residencia decente, ou non dá terrenos nin dá nada, témolo todo. Somos o único ayuntamiento de todo o que teñen ustedes, para empezar, que dispón de todos os permisos. De todos. Poden empezar mañá si queren. Eso parece ser que lles molesta. Alá ustedes. Mire, dicen que agora, dicía o portavoz do PSOE, que, bueno, que eu parece ser que non son coherente, etc. É certo, esa proposta hubo, ou a do PP, aquí sempre ocurriu o que ocurriu. Pero, mire, estamos nunha época de pluralismo democrático, como dice unha diputada con moito acerto aquí. E hai que explorar novos camiños. Cales son os novos camiños? Porque todos os camiños conducen a Roma. E a Roma, en este momento, para o Concello de Becerriá e para a comarca dos Ancares, é esa residencia. O camiño non me preocupa cal é. Eu quero que, ao final, cheguemos todos a Roma, cheguemos á residencia. Porque, como decía tamén Felipe González, con un aforismo tamén chino, xa que citamos os xos chinos, non importa el gato, que sea blanco o sea negro, lo que importa es que cace ratones. Y Becerriá y su comarca quiere cazar la residencia. Nada más y muchas gracias. 3 minutos o voceiro do Goberno dos PSOE. Moitas gracias, señor presidente. O Partido Socialista non quere catar, senón que quere que haxa abundancia de prazas públicas en toda a provincia de Lugo e non concretadas única e exclusivamente nun concello, pero que, ademais, un concello no que seguimos interclaro se queremos que as 100 plazas sexan comarcais e absolutamente públicas ou se a cuestión é ter un edificio que teña actividade de residencia da terceira idade e centro de día. É verdade que no inicio da miña intervención o único que apelei era a coherencia que mantiña o Partido Socialista, non poñendo en dúbida a coherencia ou chamando incoherente a ninguén. É verdade que despois de escoitar as intervencións do resto de grupos e deputados provinciais si podería facelo, pero non é cuestión de debate. O Partido Socialista é absolutamente coherente e fai unha clara aposta polos veciños da comarca da montaña, ofrecéndose non só a respetar o que fixo hasta agora, senón a investir en que aí haxa unha residencia pública e que, ademais, ese coste que asumiría a Deputación Provincial signifique que os veciños do resto da provincia poidan ter oferta de plazas públicas nun concepto de residencia absolutamente diferente dunha residencia grande. Residencias que na exposición da señora Teijeiro parecía que estaba defendendo que o modelo ideal de residencias é o que está promovendo a Deputación. Pero parece ser que agora, en este cisma de extrañas connivencias políticas, as residencias da Deputación, incluso para algún deputado que durante 2 legislaturas apoiou eses proxectos, resultan seren indecentes. Pois non se podería dicir que el, Becerriá, non quere unha residencia que non é a residencia que ten ese proxecto, que esa sí que é unha residencia decente. Decentes, ao noso entender, son absolutamente todas e consideramos que é xusto que na comarca da montaña haxa unha oferta máis ampla de plazas públicas. Esa é a cuestión. Se queremos máis plazas públicas e se estamos dispostos a que a Deputación invista, apoie a construción dunha residencia pública que implique que haberá máis residencias públicas na rede de residencias
promovida pola Deputación de Lugo ao longo e ancho de toda a provincia de Lugo. Esa é a postura do Partido Socialista, esa é a postura deste grupo provincial e iso é o que somete a pleno. O demais son cambios de circunstancias que cada quen quererá ou deberá explicar axeitadamente. Por iso, mantemos esa proposta. En canto á emenda, entendemos, tamén en base ao que pasou no pleno anterior, que non foi presentada en tempo, entón non merece a consideración nin o análise da mesma. Se quere entrar a debatir sobre o conteúdo da mesma, tendo en conta que non pode ser aceptada, poderemos facelo tamén, pero, bueno, creo que non coincide nin tan siquiera coa moción que se presenta a posteriori, senón que é unha engádega evidentemente pensada no individualismo de que se concerten plazas en esa residencia. O resto da provincia non ten nada que ver daqui. Eu son diputado por Friol, quero todo o millor para Friol, pero evidentemente aquí a miña responsabilidade é pensar no conxunto da provincia, no conxunto dos 350.000 cidadáns que habitan e fan a súa vida en eles e que nos elixen para estar aquí. 3 minutos, o vocero do BNG. Eu creo que todos coincidimos no obxectivo ao que queremos chegar. Neste caso é esa residencia en Becerreá. Xo dixen na primeira intervención. Non sería de recibo non aceptar esta proposta cando, por parte dos grupos que sustentamos o Goberno, estamos falando de cantidades económicas, de poñer, neste caso, 1,2 millóns de euros. E a outra parte, desde logo, que lle corresponde a quen dixen na miña primeira intervención, a esa xunta ausente coa provincia de Lugo. É un organismo ausente para esta provincia, non só en temas de rede viaria, infraestructuras, non, nun tema tan importante como o benestar social. E os datos falan por si solos. E eu, cando falaba das residencias públicas, non das residencias privadas que este goberno do PP pois está poñendo día sí e día tamén. Decía o señor José Antonio na outra intervención que nos chamou cofradía. Cofradía de caladiños son todos vostedes, os diputados e alcaldes do Partido Popular, que calan a boca ante o que dicen de Santiago. Son incapaces de levantar a voz contra Santiago en nada. E Santiago contentos, e sinto por Mari Teijeiro, a que teño tamén, entre outras cousas, como amiga. Conténtanos con un cargo de directora xeral, por exemplo, e con eso xa calan a boquiña vostedes. E digo sin ningún tipo de acritude porque temos unha boa relación personal, pero hai momentos en que determinadas cousas empezan a cansar cando nos chaman a nós demagogos, cando nós sí que tuvemos que facer desde esta institución moitas cousas que a Xunta non quixo facer e que non lles podíamos cargar aos concellos porque os concellos tamén estaban endebedados. Aínda moitas veces, desde o Bloque Nacionalista Galego, tendo clara a posición que temos a respecto destas institucións. Pero a nós importan os cidadáns e importan as cidadás que a vostedes non lles importan. Por lo tanto, decía na miña primeira intervención que este era un punto de encontro, esta proposta, para que Becerreá teña unha residencia. Eu creo que debemos reflexionar todos ao respecto. Vocero do Partido Popular. Non sei a vostede, pero a min non me contentan con sentarme nun sillón máis alto, de verdad que non. Eu quixera preguntar que diferencia hai entre os veciños de Becerreá e os veciños de Castroverde ou de Ribadeo ou de outros concellos nos que a Deputación decidiu construir unha residencia da terceira idade sen condicionala como está condicionando a este concello. Non se pode, entendo, que non se pode, non se debe condicionar a axuda a un concello por solicitando a axuda a outros concellos por parte de outra administración. Se vostede quere solicitar a Xunta de Galicia a construción de novas residencias ou a ampliación de plazas en residencias da provincia,
fágao, pero non condicione a súa axuda, a axuda desta institución a un concello por esa cuestión. Señor Santos, mire, obras son amores e non buenas razones, verdad? Por lo tanto, eu o que lles pediría é que cumpran os seus compromisos sen supeditalos a maniobras chantaxistas e despois demanden apoio de outras administracións. Cando fagan así, van a ter o noso apoio. Moitas gracias. 3 minutos o deputado escrito. Gracias, señor presidente. Parece ser que, hai unha referencia aí ao tema personal, e obviamente personal aquí non teño nada con nadie. Teño diferencias políticas, as que chegamos, obviamente, non por culpa deste diputado, pero diferencias personales e problemas personales, obviamente, con ningún. Se alguén o considera así, pois é o seu problema e xa o solucionará. Mire, estamos partindo da base de que as ideas e as propostas son como as moxas de clausura. Entran ali e xa non salen, xa non se poden cambiar. Pois sí, as circunstancias políticas cambian, e as ideas cambian e as formas cambian. E é legítimo e lícito, porque levan 40 anos defendendo o pueblo de Becerriá, alcaldes de casi todos os colores políticos, porque algúns nunca chegaron, nin van chegar a ter a alcaldía en Becerriá, polo menos en tempos próximos, co cual é lóxico. Traigo unha proposta que eu creo que lles dá unha salida digna a esta moción, porque a proposta do pueblo de Becerriá non é esta, é a que está nesa moción que eu apelaba. É certo que non a podo presentar según a doutrina que se propuxo no último pleno. Eu creo que aquí sempre se aceptaron enmiendas sin problemas, pero xa depende da súa xenerosidade. Non engañen a nadie dicindo que non se pode aceptar a enmienda. Ustedes poden aceptar, como grupo proponente, se aceptan ou non aceptan. O sea, non veña dicindo que eso non é ese. Dito isto, eu creo que o que queda aquí é moi poquinho que dicir, porque o único que están facendo é mezclando churras con merinas, mini residencias con residencias, plazas de aquí con plazas de alá, e non hai nada máis que decir. E, obviamente, se non se acepta esa emenda, vou votar en contra, ainda que comparto tamén o que dicen, que todos queremos plazas, todos la apoyan, pero todos son zancadillas e rodas no travesaño para que esta residencia non salga adiante, que é o que están propoñendo ustedes aquí con toda a claridade. O sea, a quen queren engañar? Obviamente, a min non, xa o fixeron outras veces, agora non, e o pueblo de Becerriá espero que tampouco. Repito, dividan esa inversión entre, polo menos, 7 ayuntamientos e miren a ver cal é o coste do mismo. E, como vamos a debatir a verdadeira proposta, o que quere o pueblo de Becerriá e o que quere o grupo non adscrito de Becerriá, o grupo non escrito na Diputación, este caso representado por este alcalde, pois volveremos a reincidir ali neste tema e, pola miña parte, nada máis e moitas gracias. Lamentar que non aceptaran esa moción, que creo que era fácil de aceptar e de aprobar por unanimidade isto, se non é así, pois habrá que ver o que pasa. Nada máis e moitas gracias. Para rematar un minuto. Independente da cuestión de que fose presentada de fora de tempo, insistimos na explicación de que a emenda non é asumible po Partido Socialista cando se circunscribe única e exclusivamente a concertación de plazas a esa residencia, non a toda a provincia de Lugo. Podo dicilo máis alto, pero non máis claro. Podo repetilo 7 veces e interesará entendelo ou non interesará entendelo. Señora Teijeiro, a diferencia entre os veciños de Becerriá, Castroverde, Cravada, Fonsagrada e outros para que poidan ou non ter residencia é que o propio alcalde de Becerriá, aquí presente, poderá desmentirme, manifestou sempre e sostivo sempre que non quería unha mini residencia para Becerriá. E rexeitou incluso unha oferta do goberno bipartito na Xunta de Galicia, se non me equivoco, na que se lle ofrecía a construción dese tipo de instalación. Esa é a diferencia sustancial. O que non vamos é impoñerlle unha mini residencia a ningún concello que non queira aceptala. Non é esa a teoría nin a política do PSOE. Nós seguimos mantendo a mesma postura, entendemos que, pois sí, que as ideas evolucionan, a sociedade evoluciona, as circunstancias evolucionan, pero en este tema o Partido Socialista sigue tendo unha idea clara e fixa. Máis prazas públicas na provincia de Lugo. Eso é competencia da Xunta de Galicia. Estamos dispostos a financiar en 1.200.000 euros unha residencia para a comarca da montaña que oferte prazas públicas e que evidentemente represente unha concertación en número igual que para a comarca da montaña no resto da provincia a través da rede de residencias
promovidas pola Deputación Provincial de Lugo. E iso non se nos esqueza a ninguén que é o que votamos. Máis residencias, máis plazas en residencias públicas, compromiso de financiar a construción dunha residencia para a montaña, titularidade da Xunta e que oferte prazas públicas e, polo tanto, acadar o obxectivo de que, cando menos, 100 prazas, esa residencia de 100 prazas máis, se articulen a disposición dos cidadáns da provincia de Lugo que os hai na Mariña, no sur, no este, no oeste e ao longo e ancho de 67 concellos. Ben, unha vez debatida a proposta de moción, votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rechazada a moción. Octavo punto. Asunto número 8, moción do Grupo Provincial do BNG para demandar de fomento a mellora de Estrada Nacional 640 entre Meira e Lugo. 6 minutos o voceiro do BNG. Esta proposta, esta moción que presenta o BNG é para demandar do Ministerio de Fomento a mellora da Estrada Nacional 640 entre Meira e Lugo. De todos é coñecido na situación en que está porque a maioría dos aquí presentes circulamos a diario por ela, non? Tamén a demanda social a respecto desta estrada pois é patente, tamén a demanda dos alcaldes da zona quedou clara, parece ser que incluso con resposta escrita por parte do Ministerio de Fomento do pronto arranxo desa estrada, non? A respecto do que se anuncia en prensa estes días deste arranxo, tamén queríamos facer unhas puntualizacións basadas tamén nas iniciativas que as diputadas e deputados do Bloque Nacionalista Galego no Congreso no anterior mandato fixeron ao respecto e as contestacións que levaron ao respecto. Parece ser que entre o que demandábamos e o que se contesta, pois hai unha certa diferencia, non? Nós nesta proposta propoñemos, igual que se propuxo xa en máis dunha ocasión no Congreso de Diputados, é rexenerar o pavimento, os arcéns e a sinalización de todo ese tramo, construir tamén unha rotonda no enlace da Nacional 640 coa Lugo 122 no lugar de Paraxes e modificar o actual trazado deste tramo á altura do lugar de Couto de A por outro con menos curvas e máis seguros. Estes dous últimos puntos, desde logo, que non venen recollidos nesa oferta que fai o Ministerio. Decir tamén que unha resposta no Congreso dos Deputados, as diputadas do BNG, era unha pregunta que se fixo no 2014 e responderon no mesmo 2014 que se procedería ao arranxo en breve plazo. Se os breves plazos son de 2 anos, desde logo que non nos fiamos moito do Ministerio de Fomento. E temos moitísimos exemplos na provincia de Lugo. Temos exemplo na N634 e na N642 que, sin ningún tipo de vergonza, unha semana antes das eleccións se puxeron as máquinas entre Barreiros e Foz traballando en 2 ou 3 kilómetros e tan pronto pasaron as eleccións, as máquinas desapareceron incumplindo a dotación orzamentaria que había ao respecto, que era de 1.600.000 euros e escasamente invertirían naquelo 100 ou 200.000 euros. Polo tanto, traemos esta proposta para que se tome outra vez este acordo aquí e se dirixa ao Ministerio. Creo que non ten moito máis debate esta moción, goberne quen goberne, como decíamos, non sempre as nosas infraestructuras van sempre por detrás das outras e neste sentido, pois, o apoio entendo que debe ser unánime ao respecto. Ben, 6 minutos o voceiro do PSOE. Gracias, señor presidente. Bos días, diputados e diputadas. Eu creo que xa o señor Veiga explicou razonablemente. Desde o ano 2008 que eu
estou na alcaldía, fixemos varias xuntanzas cos alcaldes das zonas, chámase Terrachá, Comarca de Meira, a Costa, e fomos facendo distintas reivindicacións para que se arranxara a carretera 640, do cual empezou a funcionar desde o 2008-2009, cando chegou o ministro Pepe Blanco, e se arreglou o tramo entre que ven desde Santiso de Abres ou desde Porto hasta o mismo Paraxes ou Xas, como queiramos dicir, no Concello da Pastoriza. A partir de aí, nosotros seguimos facendo esas peticións, si é certo que parece ser que hai unha contestación da señora ministra, pero eu, ante a dúda de que non se faga na situación que estamos políticamente, pois queremos apoiar e debemos apoiar esta moción porque a necesidade que temos de arreglar esa carretera é moi grande, porque non hai nada máis que pisala e, sobre todo, aos anoiteceres, cando esas bolsas de auga que fan planning e calquera día, que xa houve algúns dos accidentes, e cada día vai provocar algún accidente máis. Por iso, reivindicamos outra vez que esa carretera sea arranxada o antes posible, porque é moi necesario para a zona, porque enlaza o que é a costa, ben pola zona de Vegadeu, ben pola Cruz da Cancela, e logo despois a parte desde Cospeito, Castro do Rei e Lugo, o que é acercamento a Lugo. Hoy é a primeira intervención e quero facerlle un reproche a algúns dos portavoces do Partido Popular porque nos trataron de vagos. Nosotros traballamos. Igual non lles gusta. Ao final, veñen as críticas e temos que aceptalas. Pero tamén, cando chegue ao final desta legislatura, habrá uns resultados que son os votos, e a cada un poñerá no seu sitio. E voume incómodo, señor presidente, porque non me gusta, e o digo sinceramente, crean, quero aludir a un tránsfuga como é o señor Martínez. Pero me daría vergonza, desde o punto de vista do señor Martínez, que foi alcalde, é alcalde, gobernou nesta Diputación 8 anos. Estuvo, eso sí, preocupouse de cobrar o seu salario. Como non se preocupou, según se preocupou o alcalde de Pol, de facer unha residencia e a estar machacando ahora que apoio ter feita, se é que sea tan traballador? Eu creo que pasou un tempo botándolle a culpa á Xunta e agora a Xunta non lle interesa se lle interesa o resto. É dicir, eu creo que hai que empezar a poñer os pés no suelo, que a situación nos vai acompañar dentro de pouco tempo. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bos días a todos. Dá a sensación de que esta moción é, como outras moitas, extemporánea, non? Porque realmente, despois dos datos que temos, e que ademais son datos que coñece a opinión pública, porque hoxe mesmo venen reflexados nos medios de comunicación, non parece moi oportuno pois traer esta moción aquí, porque os datos coñecémolos absolutamente todos. Bueno, danos a sensación de sempre, non? De que hai que cubrir un pouco o expediente, de alguma maneira, pois vamos a presentar algún tipo de mocións que de alguna maneira non fagamos, digamos, heridas que nos permitan visualizar a nosa situación neste plenario. Esa é a realidade, pero, bueno, este é un tema que, desde logo, xa coñecemos e é tan manido que realmente eu creo que a táctica tiña que empezar a ser outra, non? Polo que se refiere á obra en concreto, pois, referente á rehabilitación do firme deste tramo entre Meira e Lugo, que, ademais, recoñecemos que a situación é calamitosa, é unha carretera con unha necesidade de reparación, de reforma, de mellora evidente. Eu mesmo son dos que sufro, igual que a práctica totalidade dos veciños desta provincia, a situación desa estrada, non? Pero, dito eso, tamén é ben certo que se encontra neste momento en fase de licitación
a través da SEIT, da Sociedade Estatal de Infraestructuras de Transporte Terrestre, que conta con un presupuesto de 7,1 millóns de euros e que é previsible que precisamente dentro deste primeiro semestre deste ano pois se inicien as obras. O sea que temos que dar por feito, digamos, que é unha obra que antes que despois pois vai a ser unha realidade ademais que lógicamente xa anticipamos o noso apoio a esta iniciativa, pero, bueno, como dixen, sigue sendo pois unha moción extemporánea que non ten moito sentido traer aquí, non? Desde logo, son feitos, hai orzamento, hai licitación, e, por outra parte, non nos cabe ningunha dúbida de que a actual ministra de Fomento cumple absolutamente cos seus compromisos. Quero aclararlle ao voceiro do BNG neste tema, cando refería de que se viña por aquí a facer, a mover algunhas máquinas en época electoral, se refiere ás actuacións que se están facendo en Foz, na Nacional 642, indicarlle que as actuacións son plurianuales e que, lógicamente, eso ten unha continuidade no tempo, non? Fíense da ministra de Fomento, non o dubiden, é algo que, ademais, que demasiadas mostras fixo ao largo destes anos. E, por outra parte, como estamos nun momento de incertidume no tema da composición do novo goberno, pois o PSOE que parece ser que este ministerio non o ocuparon, non o ocuparon, digamos, os posibles socios de goberno, o Ministerio de Fomento queda libre, pois é probable que, de seguir así as cousas, pois contemos con unha ministra de Fomento do Partido Socialista, co cal poden dirixirse seguramente a ela. Nada máis, moitas gracias. 3 minutos o voceiro do BNG. Sí, brevemente, sí que ten sentido igual esta moción. Nós as mocións presentámolas con toda a responsabilidade sempre, sobre todo en temas de redes viarias, de infraestructuras, e sobre todo cando hai accidentes, houve accidentes con vítimas, hai que ser un pouco máis serios. É curioso o que respondeu, por exemplo, a ministra, o Ministerio de Fomento, a unha pregunta feita polas deputadas do BNG que decía que a zona de Couto de A non é tramo de concentración de accidentes. Pois vai a resposta. Non é tramo de concentración de accidentes, claro, porque tens que pasar ao mellor a 20, porque senón desfás o coche, tens que ser moi prudente e pasar co peligro que conleva, non? Polo tanto, non é unha moción nin demagóxica nin para facernos ver. Neste caso, que a defendeu vostede, señor Ginzo, como nos conocemos, é dun concello veciño, o meu concello, o de Barreiros, ojalá non o manden a usted a negociar co Ministerio do Fomento, porque a negociación que fixo vostede xunto co alcalde de Barreiros, como reconoceu xa nun pleno anterior, e o alcalde de Barreiros tamén, para negociar o enlace da estrada provincial Lugo-Barreiros coa autovía, aí está a proba por onde tenen que acceder os veciños de Trabada, que tenen que dar case 10 kilómetros de volta para acceder a autovía. Ou seña que non o manden a vostede a falar coa ministra, porque desde logo que a xestión para esta carretera iba a ser pésima. Queda pendiente, eu sigo recordando pleno tras pleno en Barreiros o alcalde de Barreiros. O mellor hai que recordar a vostede, porque os veciños de Trabada, votaron na alcaldía, non sei se sería por eso, por non conseguir os accesos. Agradezo desde logo que a súa postura de apoiar isto, porque ademais incido neses dous puntos de construir unha rotonda na zona de paraxes, porque hai veces nese tramo de inclusión na outra carretera, dous coches xa o colasan e provócase unhas grandes caravanas moitas veces que producen colisións por alcance. E desde logo que na zona de Couto de A algo hai que facer sacar esas curvas porque o demandan os propios veciños. Iso é a novedade que trae esta moción a respecto da proposta que fai o Ministerio a que conocemos estes días pola prensa que non contemplan eso, por iso ten sentido a moción. 3 minutos o vocero do PSOE. Vamos, cando o señor Ginzo se dicía que non tiñan ministra do PSOE ou algo lle entendín dizer así, eu creo que hai unha muestra clara, señor Ginzo.
Estuvo un ministro do PSOE e arreglouse esta paraxes. Está unha ministra do PP e non se fixo nada. Eso está aí. A disculpa sempre é a crise, a disculpa é o que sea, pero quen pagan as consecuencias son os veciños. Mire, eu desconfío desta carta, que é pública e está aí, despois dunha xuntanza que tuvemos os alcaldes da zona, que a fixamos en Meira. E por que digo que desconfío? Non quero dicir que sea unha realidade, pero é unha realidade o que me comentaron a mí. Un técnico visitando a carretera, porque temos un problema nunha zona onde os nosos agricultores, por motivos de seguridade vial, teñen que desplazarse 3 kilómetros para ir ás fincas, porque hai lina continua. E tratando ese tema, me dixo que eles de momento que sí que se falaba dun proxecto, pero que neste momento estou falando de hai un mes e algo. Non había nada concertado. Tampouco non quero dicir que igual o técnico non estaba ao día. Ojalá, dentro dunhos días, me diga: Lino, ves como é certo? Polo ben dos nosos veciños. Ora tamén, como non sea certo, si o reprocharei. Gracias. 3 minutos, o voceiro do Partido Popular. Sí, moi brevemente, para, de alguna maneira, pois, que a xente se quede tranquila, que esta actuación, pois, antes que despois, xa digo, no primeiro semestre deste ano, pois iniciarán as actuacións. Esas son as actuacións similares á actuación que se fixo no tramo desde Porto a Meira, que realmente pois quedou en moi boas condicións de rodadura. Eso non implica que non exe accidentes, porque efectivamente é unha zona de accidentes, a zona da Ponte Nova, que ben coñecemos, o propio presidente vive naquela zona, pois é unha zona que pola súa situación orográfica, de alguna maneira provoca de vez en cando algúns accidentes, pero eso non quero dicir que a estrada non haxa quedado segura, que así me parece que debe quedar tamén este tramo, non? Polo que respecta ao meu amigo Antón Veiga, a verdade é que tiña unha boa oportunidade de estar calado, non? Realmente, cando me dice que, efectivamente, perdín a alcaldía, sí, perdín a alcaldía por un puñado de votos, sin duda, pero dicirlle tamén que esa alcaldía estuvo presidida por quen lle fala durante 24 anos, cousa que vostede debe levar aproximadamente os mesmos, intentando, e asegúrolle que non ten ningunha posibilidade. Siga vostede, está nunha edad lóxica de pelea, pero realmente o ten realmente difícil. Non entre vostede nesa sea medianamente intelixente. Nada máis, moitas gracias. Un minuto, voceiro do BNG. Xa nunca será. Bueno, creo que está conseguida a unanimidade, se é así, pois felicitarnos todos e ser vixiantes ao respecto de que se cumplan os acordos e exixilos a todos os niveis. Ben, unha vez debatida a moción, non sei se hai unanimidades e hai votación. Falta Martínez. Hai que pedir votos. Votos a favor? Abstencións? Nada, en contra, nada. Asunto número 9, moción do Grupo Provincial Popular para aprobación de modificacións puntuais da relación de postos de traballo da excelentísima Diputación Provincial de Lugo. Neste punto, quería intervir, hai unha proposta do deputado pedindo que quede sobre a mesa, que vou pasar a ler. Esta moción do Grupo Provincial do Partido Popular en relación á proposta de modificación da relación de postos de traballo da Deputación Provincial de Lugo e logo dun acordo da Mesa Xeral de Negociación de Condicións de Traballo do Persoal Funcionario e do Personal Laboral da Deputación Provincial de Lugo, suscrito 27 de abril de 2015, proposta que foi aprobada inicialmente polo Pleno da Corporación Provincial en sesión celebrada o 28 de abril de 2015. Tendo en conta o estado de tramitación do citado expediente e estando pendente de adoptar resolución sobre as alegacións presentadas á dita proposta, considerando o contido dun informe en relación a este asunto emitido polo Servicio de Recursos Humanos da entidade provincial, que chego con esta proposta, propoño á Presidencia que en aplicación do disposto no artículo 110 do Regulamento Orgánico da Deputación Provincial de Lugo quede sobre a mesa a referida moción. Hai un informe do
Servicio de Recursos Humanos, que si queréis paso a ler ou yo lo paso como queiran. E despois se decide. Informe. Asunto. Estado de tramitación da proposta de modificación da relación de postos de traballo da Deputación Provincial de Lugo, por acordo da Mesa Xeral de Negociación do 27 de abril de 2015. No mes de abril de 2015 levouse adiante un proceso de negociación na Mesa Xeral de Negociación de condicións de traballo do personal funcionario e do personal laboral da Deputación Provincial de Lugo, entre a representación sindical unitaria e sindical dos empregados públicos da entidade provincial e a representación da entidade, que culminou cunha proposta de acordo que foi asinado por ambas representacións o 27 de abril de 2015, co respaldo da maioría absoluto da representación do personal. A dita proposta de modificación da RPT foi sometida á consideración do Pleno da Corporación Provincial, órgano competente para a súa ratificación, que en sesión celebrada o 28 de abril de 2015 o ratificou inicialmente no seu contido con 13 votos a favor e 12 abstencións. O acordo ten un contido que é o resultado final dun proceso negociador, desenvolvido en varias sesións negociadoras 14, 21, 22 e 27 de abril de 2015, nas que polas partes negociadoras se foi producindo unha secuencia de propostas e contrapropostas típicas dun proceso negociador, cuxo resultado final é unha proposta que se constitúe nun todo único e indivisible que garda equilibrio entre as demandas e concesións mutuas e bilateral das partes negociadoras. As modificacións da RPT contidas no acordo final teñen fundamento e motivación en canto á súa congregación cuantitativa, na valoración técnica dos postos de traballo realizada tendo en conta o seu contido funcional e os factores establecidos no Manual de Valoración aprobado e aplicado para este tipo de procedimentos a partir dos factores establecidos polo Real Decreto 861/1986 de 25 de abril, polo que se establecen as retribucións do personal ao servicio das entidades locais. O referido acordo plenario foi sometido en trámite de exposición pública e alegacións, consonte ao previsto no artículo 201 da Lei 2 de 2015 de 29 de abril, do Emprego Público de Galicia por un prazo de 20 días. Dentro do citado plazo foron presentados 5 escritos de alegacións que están pendentes de ser analizadas e resoltas polos plenos da entidade. Entre os escritos presentados, dentro dun plazo establecido, está o asinado pola portavoz do Partido Popular, no que se solicita con fundamento na súa ilegalidade a retirada do acordo adoptado. Tendo en conta canto antecede, en opinión de quen emite este informe, o que parece máis operativo é impulsar a tramitación deste expediente conforme as normas establecidas para este tipo de procedimentos e darlle terminación mediante a resolución do órgano competente, resolvendo as alegacións formuladas dentro de prazo. Aparte desto, hai un informe dos representantes sindicais que paso a resumir, como representantes das organizacións sindicais asinantes do acordo, solicitamos ao haber a da boa fe negocial recollida nos artículos 33.1 e 34.7 non se adoten acordos polo pleno da entidade que poñan en risco grave o acordo do 28 de abril de 2015 por non seguir o procedimento establecido, viciando coa nulidade. Se queren facer un comentario, si... Rematou. Toda vez que no exercicio da súa responsabilidade como presidente, se algún dos informes que tiven que prestar atención para ler no propio acto do Pleno non incurre nin advirte de ningunha ilegalidade, anotei da mellor forma que puiden que era un todo máis operativo e que non se adoptaran acordos que puxeran en risco grave para non incurrir en nulidade, perfectamente compatible ca moción que nosotros traemos a debate, que, como ben sabe, non é unha proposta de goberno, é unha moción do Partido Popular. Agradézolle que nos leera os informes. Tamén lle advirto que lle agradecería moito máis que me fixera entrega en papel e, sobre todo, previo á sesión plenaria, se realmente quería que ese acordo quedara sobre a mesa. Ca matización de que no pleno de abril este grupo non se abstivo, ausentouse da sesión. E quero dicirlle que, por suposto, continuamos adiante con esta iniciativa. Si posteriormente algún informe xurídico
aducira algún elemento que eu non fun capaz de ver na súa lectura rápida, pois, como vostede sabrá que o presidente da institución é o responsable de facer cumplir os acordos, pois terá todos os instrumentos ao seu alcance, como ten sempre, para que non se incurra en ningunha ilegalidade. Pero advertindo, por suposto, de que tivo dende que era coñecedor que queríamos levar este asunto a pleno, como mínimo o mércores da semana pasada, para advertirme de todos os informes que tiña no seu poder. Seguramente, por falta de tempo, non de vontade, non me puido facer chegar. Aínda así, teño en conta e anoteino, pero teño en conta vostede para facer cumplir o acordo despois, se sale aquí aprobado ca maioría suficiente. Dito isto, poido expoñer o... Dito isto, preguntada se deixo sobre a mesa, poido pasar a expoñer a proposta. Non, nos propoñemos deixalo sobre a mesa. Sometes a votación o de deixalo sobre a mesa? Que informe o señor secretario. Non, está na orden do día, debates. Non o metería na orden do día, non? Se incurrise en algunha ilegalidade. Non? Vostede fai a orden do día. Non, eu pasaron os informes ayer, eu vi os informes ayer. Entón, me pareceu informar ao pleno, por lo menos, de non cometer ninguna ilegalidade. Ahora, se vostede lle parece que ven seguir o tema, pois siga. Eu insístolle en que se cometese algunha ilegalidade non leería os informes aquí atropelladamente, advertiríanos en tempo e forma dende o mércores que sabe que esta proposta e, sobre todo, non sería cómplice desa ilegalidade metendo o asunto na orden do día. Estou dicindo, pasaron os informes ayer que foi cando foi consciente ayer. Eu creo que poda informar o señor secretario se podemos deixalo sobre a mesa ou non. Non, poder deixalo sobre a mesa, supoño que poderemos. A pregunta é se temos que someter deixalo sobre a mesa ou se, como lle indiquei que quería este grupo, podemos debatila. Eu creo que hai un artículo no Reglamento Orgánico que permite deixar sobre a mesa temas a proposta a proposición de diputado, pero eu vexo así no regulamento, pero... Pero sometes a votación ou aceptas a proposta dese diputado? Non fai falta sometilo a votación. Eu non quero deixala sobre a mesa. Este grupo, vamos. Vamos a ver, el artículo 110 del reglamento establece que los acuerdos quedarán pendientes sobre la mesa a petición de cualquier diputado, salvo que el presidente los declare de urgencia. Por lo tanto, los declare... Aunque vayan en orden del día. El artículo 110 del reglamento establece que los acuerdos quedarán pendientes vayan incluidos o no vayan incluidos en el orden del día. Si no van incluidos en el orden del día, habría que votar la inclusión en el orden del día, salvo que el presidente los declare de urgencia. Es cierto que el artículo 92 del Reglamento de Organización y Funcionamiento y régimen jurídico de las entidades locales establece que los asuntos, cuando se solicitan que queden sobre la mesa, que tienen que ser sometidos a votación. Pero el Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las entidades locales, según la sentencia del Tribunal Constitucional 214/1989 de 21 de diciembre, es supletorio para las corporaciones que no tienen reglamento orgánico. Esta corporación tiene reglamento orgánico y regula el asunto, y el asunto se regula de la forma que acabo de decir. El artículo 110 dice que los asuntos incluidos en el orden del día podrán quedar sobre la mesa a petición de cualquier diputado, salvo que el presidente los declare de urgencia, que es la normativa directamente aplicable por tener reglamento orgánico y que hace inaplicable lo dispuesto en el artículo 92 del Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico. É vontade do presidente que non se someta este asunto a debate, non? Ben. Xa dicen que había certo riesgo de ilegalidade, ou por lo menos os informes advirten desa ilegalidade. É indudable por parte do presidente que, por razóns que vostede coñecerá, non quere falar deste tema.
por razóns que vostede coñecerá, sentando un precedente que eu alcanzarei en breve, pois 5 anos nesta corporación, nunca se deu un precedente semellante. Por conseguinte, pois non temos neste momento posibilidade de contrastar sin poñer en dúbida, por suposto, o asesoramento do señor secretario desta sesión, estando absolutamente convencidos de que este asunto debería ser sometido a debate. Si por razóns quasi dictatoriais o presidente prefire non entrar a debate ou lle asusta ou lle pon medo, intentarei no igualmente facelo ao remate da sesión vía moción de urxencia, que probablemente propondrá outra vez evitar o seu debate e volverá a ser traído ao pleno cando o grupo que represento considere, sempre, por suposto, facendo uso de todos os instrumentos xurídicos que contan ao noso favor. E, volvendo a destacar, que está sentando vostede un precedente bastante peligroso no pleno desta corporación, negando o debate dun asunto moi importante que só perseguía, sen que, por suposto, afectase o acordo, transmitirlle ao presidente o que quería este grupo, que é o persoal desta institución que menos salario cobra, poidera evitar continuar con esta situación de bloqueo ante a incapacidade de resolver as alegacións. Insisto, sin alterar o resultado final da resolución das mesmas. Pero isto é a súa participación, esta é a forma que ten de gobernar, a oposición cada vez lle gusta menos e nosotros, con total respeto, acatamos a decisión de ordeno e mando do señor presidente. No, eu creo que é unha opción non de ordenar e mandar, é unha opción que está no reglamento e que os tíos utilizan moitas veces. Aparte que o Partido Popular obviamente contradícese no tema este porque pediu a nulidade nas alegacións e agora pide un cambio sin seguir o procedimento habitual. Eu creo que non ten ningún sentido a contradición que usted leva no caso, non? Queda sobre a mesa este tema. Por orden do presidente, que conste en acta, por favor. Como? Sí. Podo, perdón un momento. A petición deste diputado, porque non queremos que se vote unha ilegalidade neste pleno. Non é por todo o que acaba de dicir usted, non vale iso. No seu momento, cando se debata isto, como xa se fixo no pleno anterior, no que se aprobou a RPT, si quere falamos de todas estas cousas. Agora, o que procede é que quede sobre a mesa, como dixo o presidente. Salvo que a proposta que defendeu vostede o 23 de abril fose ilegal, pois... Creo que xa non hai debate, pois zanjamos o tema, pasamos ao tema seguinte. O tema tampouco deixa falar. Ben, está claro que cada un clarifique... É que vostede para facerlle calar hai que ter fuerza de voluntad. É unha oportunidade. Solve vostede. É como lle preocupan os traballadores e os seus socios de goberno que tanto lle preocupaba a reforma. Eu penso que respete a vostede e se lle falar sempre que teña o turno, listo. É que penso que cumplimos os normas perfectamente. Ben, asunto número 10, moción do Grupo Provincial Popular para a revogación das delegacións competenciais efectuadas polo Pleno a favor da Xunta de Goberno da Excelentísima Diputación Provincial de Lugo. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, presidente. Hai que dar as gracias por unha de cal e unha de area, un atropello e volvemos á normalidade. En cuyo caso, vamos con un tema que xa é moi manido. É un tema que, como ben dixen na exposición primeira, o PSOE, sabedor das mocións que presenta a oposición, adianta a súa orde do día, nos meteu esa proposta que tuvemos que rexeitala por maioría absoluta unha vez máis desta corporación e agora vamos a intentar sacar adiante esta moción que xa foi aprobada por maioría absoluta desta Cámara no pleno de novembro, é moción que entendo que sí que nesta ocasión o Goberno estará de acordo porque intentando pisárnola era a proposta que nos veo a facer no punto 2. Por lo tanto, entendo que aquí estamos de acordo.
Pero, bueno, vou intentar ler esta moción que volve ser para a revogación das delegacións de competencias efectuadas polo Pleno a favor da Xunta de Goberno da excelentísima Diputación Provincial de Lugo, que se basea nesta exposición de motivos xa levada e traída. O Grupo Provincial Popular, na sesión plenaria de 24 de novembro de 2015, presentou unha moción na que se propoñía a aprobación do seguinte acordo: que o Goberno provincial presentase ao Pleno desta Corporación no plazo máximo de 30 días texto dun novo regulamento orgánico desta Diputación para a súa aprobación que contivera, entre outras, a seguinte modificación: restablecemento no Pleno de todas as súas competencias que no seu día foron delegadas na Xunta de Goberno, tanto as que fai referencia ao Reglamento Orgánico vixente como as que se poidan derivar doutros acordos plenarios. A dita moción foi presentada e aprobada por maioría. O Goberno actual, a data de hoxe, non cumpriu con ese acordo plenario. As delegacións de competencias son revogables en calquer momento polo órgano que as confira. Por todo iso, o Grupo Provincial Popular eleva ao Pleno da Diputación Provincial unha vez máis unha moción para a revogación de delegacións de competencias efectuadas polo Pleno a favor da Xunta de Goberno desta excelentísima Diputación Provincial de Lugo e propón o seguinte acordo: revogar todas as delegacións de competencias efectuadas polo Pleno na excelentísima Diputación Provincial de Lugo a favor da Xunta de Goberno. Se nos vamos ao reglamento orgánico desta Diputación e nos vamos ao artículo 131, di: as mocións clasificaránse nos seguintes grupos: A, B, C. Dice C, mocións cuxa proposta de acordo de carácter ideolóxico, programático ou protocolario non precise tramitación ninguna, previa ninguna. E as mocións de carácter ejecutivo. O que un pleno acorda, outro pleno pode revogar. As competencias foron pasadas ao pleno nun acordo e con arreglo este reglamento o que facemos é que dun xeito taxativo e ejecutivo fagamos o que ustedes non fan. Deixamos para o próximo pleno que traigan o novo reglamento os outros tres apartados: o dos diputados non adscritos, o dos locales e o do acceso á información. Pero xa dun xeito ejecutivo e tajante, o que facemos é, tendo en conta o reglamento, tomar un acordo para que nesta sesión plenaria esta moción, que é sinxela, clara e rotunda, preténdese que, dende o momento da súa aprobación e dun xeito rotundo e inmediato, todas as competencias delegadas na Xunta de Goberno retornen ao Pleno, quedando, dende o momento da súa aprobación, calquer acordo que se tome en Xunta de Goberno sendo materia do Pleno sexa nulo de pleno dereito. Eu creo que é un tema que xa está moi manido. Levamos 3 meses falando del e o que intentamos facer é a súa deixadez nos poñerlle iniciativa. E vamos buscando as capacidades que nos permite a lei e o reglamento. Por lo tanto, o que traemos esta moción, que espero que sexa aprobada por unanimidade, era o que usted nos intentaba vender no punto 2. Por lo tanto, eu creo que é un tema que xa está moi debatido e o que propoñemos é a maioría absoluta desta, é dicir, ou a unanimidade desta corporación. Gracias. 6 minutos para o vocero do Goberno. Do BNG. O portavoz do BNG. BNG, sí. Perdón. Ben, eu creo que vou ser moi breve porque eu todo canto tiña que dicir, ou BNG, todo canto tiña que dicir neste caso, xo dixo no seu momento. Dúas cuestións nada máis. A primeira é que, home, despois de pasar aquí toda a mañá tildando de vagos e de que non fan o seu traballo o goberno, vir aquí con unha moción que dicen: faga iso, e por se acaso pasa alguén por acolá, faga tamén, non sei o demo que se nos escape algo. Oiga, presenten concretamente o que ustedes consideran que cales son as competencias que teñen que pasar dun lado para outro. Teñen forma de facelo, Oye, que se cobran 150.000 euros ao ano para 3 diputados para que fagan este tipo de traballo, poden facer unha proposta medianamente elaborada, que non teñen outra cousa que facer, senón que se van de vacacións ao Caribe. Ou se repartiron as dedicacións exclusivas por outros criterios que non señan o do traballo. É que manda leche, é dicir, devolvan as competencias. Cales? Por todas, por se acaso. E se non se coincide, pois aquelas tamén. Bueno, pois un pouquiño de seriedade nas propostas, cando menos, cando lhe exixen aos demais nesa mesma liña, de forma continuada. E logo, a segunda cuestión, que xa é unha cuestión de principio básico e bastante, creo que é razoable. Se queren ter un regulamento que realmente seña operativo, e díxenllelo xa cando se debatiu o outro
no outro pleno, a moción anterior, ten que ser un regulamento consensuado polos tres grupos políticos. Non hai fórmula, non hai outra forma. Se ese regulamento que ustedes queren impoñer é solo da mitad do pleno, nunca na vida vai ser operativo. Pero é que se for ao revés, diría exactamente o mismo. É dicir, se houbera un regulamento imposto por esta parte do pleno, tampouco sería un regulamento operativo. Ten que haber un regulamento que seña consensuado por todas as partes do pleno e desa maneira ter un mecanismo que regule a nosa forma de actuar no pleno. Mentres que non seña así, podes aprobar o que queira porque sempre dará problemas. Podemos regular o que nos apeteza, que seguiremos tendo problemas. Eu sigo propoñendo o que propuxen o primeiro día. Sentémonos con calma, os tres grupos políticos, negociemos un regulamento que nos sirva para todos, porque aparte estou seguro que van ustedes ter propostas que nos van ser aceptables e que van ser boas, igual que estou convencido que nós faríamos propostas que a vostedes tamén lles valerían. Sentémonos con calma e dotémonos dun regulamento que sirva, cando menos, por mesmos anos que serviu o que estaba aprobado por unanimidade ata agora. É a única fórmula, e calquer cousa é pura demagoxia e ganas de fazer brindis ao sol que non vai valer absolutamente todo para nada, máis que para crear problemas no seno desta Cámara. Insisto, mentes que non haxe unha proposta seria para chegar a un consenso, e desde logo por parte do BNG estamos dispostos a sentarnos cando queiran, é imposible facer un regulamento que nos sirva para todos. 6 minutos, o voceiro do PSOE. Moitas gracias. Pois vamos a dar outra volta a esta cuestión na que é evidente e manifesto cal é o posicionamento do Partido Popular. Mire, o Partido Popular non lle interesa absolutamente nada de que competencias se está a falar. Non enumerou ninguna soa. Estou seguro de que nin tan siquiera fixeron o análisis, porque estamos falando do alcance de que hai que revisar todas as competencias delegadas no pleno na Xunta de Goberno non só a través do reglamento, senón dende que houve a primeira Xunta de Goberno desta institución provincial, da Deputación Provincial de Lugo, porque as persoas somos etéreas e pasamos, os órganos non. Eu non sei se no ano 81, non teño ese dato agora, ou no ano 83, houve un acordo plenario no que se delegase alguna competencia do pleno na Xunta de Goberno. Estaríamos falando desa revisión. De todos modos, aprobar esta proposta significaría, cando menos, salir de aquí e moitos asuntos que necesiten tramitarse, que necesiten resolverse, que queden esperando aparcados a que xurídicamente se nos informe se realmente forman parte dos asuntos que están dentro de estas competencias. Por iso lles pido, por sensatez, que retiren esta proposta e se queren o compromiso que ademais así mo trasladou o presidente da Deputación é que ordenemos a Secretaría Xeral os servicios da Deputación Provincial que fagan a relación de todas as competencias delegadas no pleno, a parte das do reglamento, na Xunta de Goberno, por acordo plenario, dende o histórico da Constitución das Xuntas de Goberno na Deputación Provincial. E despois, se queren o Partido Socialista está en esa línea, avaliámolas e se encontramos algunha na que estemos de acordo de que é mellor por operatividade, non por posicionamento político, por operatividade, mantela na Xunta de Goberno ou devolvela ao pleno, fagámolo en base a competencias concretas, señor Ernesto, porque vostedes veñen aquí, eu entendo, fan ben, a súa legitimidade, vostedes utilizan o espazo político como lles parece. Vostedes veñen aquí con unha obsesión pleno tras pleno, increcendo cada pleno que pasa, que é o de demostrar que o Partido Popular ten 13 deputados en vez de 12. É verdade que están preto de alcanzalo ou xa teñen alcanzado. As fórmulas será unha cuestión que evidentemente non debe explicar, aunque poida valorar o portavoz do Grupo Socialista nin ningún outro deputado que non forme parte do seu grupo. Pero iso pódese traducir, e vexa que son cauto, non estou dicindo que se traduzca inmediatamente, pódese traducir nunha falta de operatividade e de axilidade na solución aos cidadáns.
que é o que nós non queremos caer en eso. Dígolle que hai competencias que ao mellor non son en materia de contratación, en promoción de obras, de proxectos, etc., que poden influir na vida dos cidadáns e na operatividade tamén dos concellos da provincia de Lugo. Invitos a que fagan ese exercicio, co compromiso de que o presidente dará esa orde, pedirá ese informe, con ese informe serán chamados a falar sobre el e despois incluso poderán ter casi a oportunidade de decidir, salvo cousas absolutamente inaceptables e incoherentes. De verdade que o Partido Socialista non ten ningún desexo político máis alá de que sexamos e poidamos ser operativos en que as competencias estén en un órgano ou en outro, porque un partido político absolutamente transparente e vencellado aos cidadáns dalle igual que a adopción de acordos sea pública, que sea privada, que sea nun salón con público, que sea nun salón pechado. Despreocúpese deso. O Partido Socialista non ten absolutamente ningún problema en debatir os asuntos no pleno, nin en explicar as súas posturas. Non o tuvo a toda agora. É verdade que hai asuntos que requiren máis agilidade, e iso é o que lle pedimos. E que nos concrete, porque tamén teño dudas a hora de aprobar desta moción, se realmente decan as competencias do pleno que están delegadas na Xunta de Goberno a través do regulamento ou só can as que este pleno delegou exclusivamente como acordo plenario referente a esas competencias. Porque é verdade que se o órgano é o pleno, o regulamento é un documento que se aproba no pleno, pero que ten moito máis contido. E non sei se entendendo ou interpretando, non sei o que interpretan vostedes, para que realmente maticen un pouco máis o sentido da moción. Se vostedes interpretan que, aprobando esta moción, as competencias do pleno delegadas na Xunta de Goberno que están recollidas no reglamento deixan de estar delegadas, non sei, teria que consultalo, recoñezo a miña ignorancia, non sei se realmente se está aprobando unha modificación do reglamento embebida nunha proposta dun grupo político. 3 minutos, o vocero os 6 minutos. Se me dá a palabra, interveño brevemente, non vou cansalos, non se preocupe. Decía un alcalde dun ayuntamento da provincia de Lugo, cando tiña un problema deste tipo, decía ao secretario, busca aí un artículo que mate este. Ahora xa sabemos cal era o artículo que quería matar a ustedes no punto 2, quería matar este. Pero mire, eu por coherencia, obviamente, votei esa proposta no anterior pleno, vou a seguir mantendo e vou apoiar esta moción. E aparte, visto ocorrido na anterior moción do Grupo Provincial Popular, creo que máis que nunca necesaria esa modificación do regulamento. Porque mire que levo anos aquí, como decía algún, unhas veces cobrando e outras non. A veces cóbrase e a veces non se cobra. A veces traballase moito e a veces traballase pouco. Pero, bueno, para ter opinión hai que ter información. E, obviamente, que non ten información non pode ter opinión. Porque neses anos que levo aquí é a primeira vez que vexo, e mire que aquí hubo plenos broncos, duros, pero é a primeira vez que vexo que non se permite o debate dunha moción por parte de outra forza política ou por parte do grupo de goberno. Nunca, nos anos que eu levo aquí, pasou eso. Eu creo que ten que haber un regulamento que impida este tipo de cortapisas nos dereitos e nos deberes dos diputados. Eu tamén entendo que levamos unha semana negra de pisar os dereitos dos diputados, de pisar os dereitos, como dixen antes, do diputado putativo, do diputado ninguneado, do diputado non adscrito, como queiran definir ustedes. Están no seu dereito. Pero aquí represento un 25avo desta corporación. E teño todos os dereitos para estar aquí, para estar informado desos que dicen que informan, pero non informan, desos que siguen dicindo que só hai 24 diputados, non se dan acostumbrado á realidade. Están facendo xuicios de valor do que fai este diputado. E voullelo perdonar. Porque ustedes siguen tomando as decisións en quente e veñen os plenos polo que vexo sin estar informados. Non conocen nin saben o que veñen a debatir. Como fai pouco podemos escutar. Entón, para que vamos a ver? Levamos unha semana negra despreciando esos dereitos desos diputados. Eu
Se é costeño, xa o preguntei no pleno de Constitución desta corporación, se non teránme que votar, teño os mesmos dereitos que calquer outro diputado. E ustedes, por moito que intenten, non van doblegarme nin van a convencerme. Poderán presentar os presupostos de tapadillo, pola porta de atrás, poderán traer mocións aquí e dicir que non se debaten. Pero, mire, a realidade é que se está vendo que non saben a donde van e o único que saben é descalificar e insultar. É triste, pero é así. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, o vocero do Partido Popular. Gracias, presidente. Bueno, eu creo que estamos xa na sin razón total. O sea, resulta que ustedes propoñen no punto 2, querendo puentear a moción do Partido Popular, o que lle estamos pedindo neste punto, e agora usted nos ven aquí a decir non sei que, non sei. Eu creo que estamos na sin razón total. Isto é un acuerdo do pleno de noviembre. É un acuerdo claro. E o que vimos a tomar un acuerdo aquí por maioría, si podemos, a min gustaríame que fora por unanimidade, pero bueno, xa vemos como son eso de la izquierda democrática. Democrática sí, a ver si tapamos isto, tapamos aquilo, que se leven os acordos á Xunta de Goberno onde nos comemos 3 e logo vendemos o que nos interesa, pero non vendemos o resto. Que problema ten entre os acordos aquí? Que problema ten que se sepan? Dice, operatividade. Mire, convocamos, xa o dixemos na primeira sesión, os plenos que sexan. Estamos dispostos, ademais, a renunciar ao cobro. E vimos aquí para debatilos, pero se non se preocupe usted deso. Mire, nós temos moi claro que temos 12 diputados. Usted, ao mellor, nos quere dar 13. Bueno, nos deron os 12 e os 12 manexamos. En cuyo caso, son máis dos que ten usted. Son máis dos que ten usted. E, ademais, non só eso, usted dedicase a perder diputados, porque arrancou con máis, pero como non dan convencido nin os seus, ao final vanse quedando solos, e ao mellor ainda se quedan sin máis. Mire, o pleno toma un acordo que é ejecutivo, e o que un pleno acorda, outro pleno pode anular. Que proposta lle facemos? A proposta é moi clara, que o pleno desta institución recupere todas as competencias que por lei ten o pleno. E podemos ir ás que cedeu no reglamento ou ás que cedeu en 50 plenos anteriores, pero non vou estar buscando a todos porque non estaba aquí. O que lle digo é, dígalle aos servicios xurídicos desta Diputación, ao señor secretario, que o fai magníficamente, é que se recupere todas as competencias no pleno as que nos dé a lei de bases de régimen local. É tan difícil de entender eso, é tan duro para usted. Home, mire, eu creo que o entende calquer persona. O que pasa é que, claro, que non quere entender, non quere entender. Pois mire, os acordos son para cumplir e nós vamos estar vigilantes para que os acordos se cumplan. E se non están, pois claro, usted falanos de acudir ao xulgado, pois se non temos outro remedio, teremos que ir, porque isto é unha sin razón, isto é un sin goberno, isto é deixar que pase o dema, cobrar e seguir para diante. Cales son as súas propostas? Vimos dun pleno con 14 puntos. Que puntos se tomou aquí? Se os presenta a portavoz do PP, o señor presidente, ilegalmente, porque o reglamento non dice en ningún momento, dice que non se vote. Se vemos de outro tema, a ver se o deixamos. Onde queren chegar? Que queren facer que a institución? Que pasen 4 anos e en máis? Pois mira, o acordo é moi claro, así de claro, é que desde o día de hoxe, con carácter ejecutivo, se tomen en consideración que o pleno desta Cámara recupere todas as competencias que por lei ten, as que lle dá a Lei de Bases de Régimen Local e outras concordantes. E así de claro, non ten máis, o secretario ya se enumera, eu se quere, collo reglamento ya se enumero, pero me parece infantil. Por lo tanto, eu creo que é un tema que está moi manido, moi levado, moi traído, e se o queren entender, enténdano, e se non, pois cada un faremos o que podamos. Moitas gracias. 3 minutos, vocero de Lega. Señor, tócame amigo. O de cobrar e tirar para diante, dirá do cachondeo, ou pode tomar o pelo, por cobra vostede, algúns non cobramos, O mellor, estou falando eu, por favor, que usted deixei de dicir todas esas cousas e non interrumpín. Así que escoíteme, os 3 minutos que teño son meus. Vale? Eu digo que xa estou empezando a cansarme de que se cachondeien encima de facer algúns que teñemos que traballar aquí, pasarnos mitad do día aquí, encima que non queiran que cobremos un duro. Pero xa lle dixen o primeiro día que por eso non me van conseguir que me voten para a casa. E porque me vacilen con esas expresións, tampouco van conseguir que me vaya para a casa. En todo caso, eu ratifícome no que dixen antes. Cando queiran un acordo de verdad, un acordo serio, sentámonos e facemos un regulamento. Porque ainda que se aprobe cos 13 votos que teñen, non vai ser un regulamento que serva. A ver, meten na cabeza. Igual que se aprobara cos 13 votos deste lado, se estiveramos. Non sería, non valería, non sería operativo, non serviría para nada, seguiría habendo follós. Enténdano dunha vez. Ahora, se queren facelo tirar así para diante, fagan, pero non vai servir absolutamente para nada. 3 minutos, o vocero do PSOE. Moitas gracias. En resumidas cuentas, todo e nada ven a ser o mismo. Usted, entendino mal ou estáme dicindo que a través
da aprobación desta moción do Partido Popular, as competencias que están recollidas no reglamento como delegadas do Pleno na Xunta de Goberno perden a súa condición de delegadas do Pleno na Xunta de Goberno e volven ao Pleno. Eu insisto no que lle dixen antes, pero como veñen co seu obxectivo político mediático e non a atender, pois parece que non o entendeu. Digo o que lle dixen antes. Eu non podo votar a favor esa proposta porque non teño claro que o Pleno poida modificar, facer unha posible modificación do reglamento sin tramitalo convenientemente, que é convocando unha comisión informativa, sometendo a ditame da comisión informativa e posterior votación no Pleno. Cuestión que dentro do equipo de goberno se fixo. Non diga vostede nin que lle pirateamos, nin que oportunismo político, nin que sabemos. Mire usted, cando foi convocada a comisión informativa, que é a que marca a convocatoria e o inicio do expediente, e mire vostede cando presentaron a súa moción. Independentemente deso, non pretenda vostede pervertir tampouco a acción de goberno da Deputación Provincial de Lugo dicindo se o Partido Popular presenta unha moción, o goberno non pode presentar un asunto a ditamen dunha comisión informativa que relate sobre o mesmo. Non, eso non lle funcionan así as cousas e sábeo vostede moi ben. Evidentemente, se eso vai a unha comisión informativa é porque hai un traballo detrás de eso. Por moito que a vostedes queiran colar a mensaxe de que non traballamos. Eso é a mensaxe que lle interesa ao Partido Popular, pero non é a mensaxe que perciben os cidadáns. Non é a mensaxe que perciben os cidadáns, porque saben os cidadáns, e saben, e non quero utilizalos, pero saben os empregados desta casa, que vostedes tuveron 3 meses para resolver o procedemento que antes quedou sobre a mesa e non o fixeron. Eran goberno. Convocaban comisións informativas e convocaban plenos, pero atopáronse con que as súas alegacións non coincidían logo con outros intereses e agora veñen cunha proposta tímida e calada, na que pretender solapar decisións anteriores. E volvendo ao tema, que é o que nos ocupa, isto é o que pasa, e anúnciolles que non votaremos a favor precisamente por non ter claro que a proposta que se faga sexa legal do todo e que se poida executar de inmediato. Non obstante, brindámonos igualmente, sin problema ningún, a que todas as competencias, sin discusión, todas as competencias do Pleno delegadas na Xunta de Goberno volvan ao Pleno, porque o Partido Socialista non ten nada que agochar e incluso agradece todas as oportunidades que poida ter para expoñer a súa ideoloxía e a súa plasmación en proxectos e en iniciativas políticas al lado onde goberna. Un minuto, señor Partido Popular. Perdón. Ben, eu creo que xa está debatido, redebatido e feito. E aquí vimos unha proposta clara, unha proposta que eu entendo que cumple con todo o reglamento, cumple ca normativa e é tan sincera como que un pleno acorda o outro pode derogar. E non sei que recupere este pleno todas as competencias que por lei lle caben, as que están dentro do que o regulamento e dentro das que foron cedidas en outros plenos. Mire, ustedes nos ven de presentar unha proposta, que era a proposta de modificación do artículo 59 das competencias da Xunta de Goberno, e se resulta que se atrae a proposta de Goberno é válida, e se aprobou o Partido Popular non. Mire, deixémonos de caralladas. Nós xa sabemos toda esa retaila de la izquierda progresista, de que todo va bien, a derecho a la información. Dereito a información hasta que non gobernan, porque despois o único que intentan facer é cerrar todo o que poden e un pouco máis. Por lo tanto, aquí ten que entrar aire limpio, aquí temos que empezar a ter acceso ás informacións. Xa sei que teñen que ter medo, porque ao mellor accedemos demais. Bueno, pois se non ten medo, non se preocupe, deixe de poñer eso solo acceso, non copia, porque ao final vai ter que facelo. Eu creo que por o ben da democracia, por o ben desta institución, temos que empezar a traballar en serio. Dice, mire, eu non lle digo que sean vagos ou non. Dice, eso o reconoce a población. Dice, levan aquí asentados 8 anos
no inmobilismo total. Pero que levan feito estes 3 meses? Que proposta de goberno aprobamos? Nada de nada. Entón, dígame que veñen aquí. Unha vez un tema da tourada e outro tema... Esas son as propostas. O sea, a Diputación non dá para máis. Mire, eu digo unha cousa. Se eu levara na acción de goberno que ustedes están facendo, voume para a casa. Literalmente yo digo, porque isto é total inacción. Pero aparte de que non queren facer nada, tamén impiden que o Partido Popular poda presentar propostas e sacar temas adiante. É unha corte pisa. Pero, bueno, me imagino que ao final o tempo e os ciudadanos nos poñen a cada un no seu sitio. Moitas gracias. Ben, unha vez debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. 11º punto. Asunto número 11, moción do señor deputado non adscrito relativa á construción e explotación de residencia para maiores no centro de día de Becerrea. Si, unha cuestión de orden, señor presidente. Eu creo que está mal redactada a orden do día, ou está mal redactada ou alguén se equivocou ao calificarme, porque pon moción do señor diputado non adscrito. Tería que ser moción do diputado tránsfuga, non? No, acláreme, porque a verdad teño serias dúdas, quero saber en que grupo estou, que non vou enterado, porque a verdad cheguei aquí por decisións doutros, pero bueno, se mo aclara, fai favor. Vamos a ver, señor Martínez, le he dicho en reiteradas ocasiones, por escrito y verbalmente, cuál era la situación jurídica suya en esta corporación. Hay dos conceptos que son dos conceptos que no conjugan, grupo y no adscrito. Se es no adscrito porque no hay un grupo, precisamente por eso es no adscrito. Y la definición jurídica de su situación es diputado no adscrito. Después otras valoraciones políticas de cómo se le defina o no se le defina no son competencia de esta Secretaría. Su definición jurídica es diputado no adscrito precisamente por la no existencia del grupo. Ya se lo... circunstancia dio lugar a un informe que se puso de manifiesto al Pleno en el Pleno del mes de noviembre y se le ha comunicado a usted en varias ocasiones que hemos tenido contacto personal. Es decir, no hay otro tipo de definición para su situación jurídica más que esa. O sea que no hay ningún error en la redacción del orden del día. Gracias, señor secretario. Le agradezco la explicación, pero espero que tome nota aquellos que utilizan mal y semánticamente las definiciones. Tamén é correcto que as cousas hai que tomalas de quen veñen e non se pode pedir profundidade a nadie que non a ten. Dito isto... Límitese un pouco a moción que tens que falar, ten que defender, vale? Eso gustaríame que houbera feito na moción de Meiroste cando se falou de outra cousa que non era moción, pero, bueno, tamén admito ese tema. Nada máis e moitas gracias. Centrándonos na moción, eu non lles vou facer perder o tempo máis. A realidade é que a postura do pueblo de Becerrea e do goberno de Becerrea está clara e, mire, o que pedimos é, punto 1, acometer a realización do proxecto de construción e explotación da residencia para maiores e centro de día de Becerrea como cabeceira de comarca Os Ancares, segundo proxecto básico de execución de centro de día residencial en Becerrea, redactado polo arquitecto don Santiago Catalán Tobía, proxecto este que obtuvo con datas 21 de marzo e 23 de abril de 2013 pola Secretaría Xeral Técnica da Consellería de Traballo e Benestar a autorización para a súa construción, tanto da residencia como do centro de día que se ubicará na parcela propiedade municipal sita en Rúa Ancares 83 de Becerrea, co compromiso expreso de facer figurar nos orzamentos provinciais para o ano 2016 ou dos prorrogados o financiamento necesario para a súa construción. Segundo, encomendar a Suplus ao beiro do artículo 24 do Real Decreto Legislativo 3/2011 de 14 de noviembre, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público dos Estatutos da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo S.A., aprobados polo Pleno da Excelentísima Diputación Provincial de Lugo, con fecha 31 de marzo de 2003, modificados por diversos acordos das Xuntas Xerais, a construción explotación da residencia para maiores e centro de día de Becerrea.
Segundo, o proxecto básico e de execución de centro de día residencial en Becerriá, redactado polo arquitecto don Santiago Catalán Tobía. Proxecto este que obtuvo con datas 21 de marzo e 23 de abril de 2013 pola Secretaría Xeral Técnica da Consellería de Traballo e Benestar autorización para a súa construción tanto da residencia como do centro de día que se ubicará na parcela propiedade municipal sita en Rúa Ancares 83 de Becerriá, co compromiso expreso de facer figurar nos orzamentos provinciais para o ano 2016 ou dos prorrogados o financiamento necesario para a súa construción. Son dous puntos claros, dous puntos debatidos aquí hoxe durante toda a mañá e debatidos na zona e no Concello de Becerriá durante casi 40 anos. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o voceiro do Executivo de Becerriá. Ben, eu tamén vou ser moi breve. A nosa posición xa manifestamos cando se debatiu a moción presentada polo Partido Socialista, que nos suscribíamos, xa dixemos daquela que era unha moción pensando en toda a provincia, aunque pensando en Becerriá, pero tamén pensando en toda a provincia, polo tema das prazas concertadas. Lamentamos que desde o Partido Popular e o grupo non adscrito ou o diputado non adscrito pois non se acollera pois ese guante que eu xa dixen que era un punto de encontro para que Becerriá tuvera unha residencia. Nada máis que manifestar o respecto nesta primeira intervención. 6 minutos o voceiro do PSOE. Moitas gracias. Como todos os presentes coñecen, dende que hai autonomía neste país, os partidos políticos gobernando na Xunta de Galicia no Concello de Becerriá e Fonsagrada demandaron unánimemente a construción dunhas residencias da terceira idade na zona da montaña. A promesa incluso do Partido Popular remóntase ao ano 83 e a partir diso, ano tras ano, por diversas vicisitudes, eu creo que por algo que volve a ocurrir agora, dende o Partido Popular séguese a dar largas. Séguese dando contestacións que non se axustan á realidade e toreando un pouco os responsables políticos, naquel momento un alcalde do Partido Popular e agora un alcalde do PSOE. Co tema de Becerriá, a verdade é que o único que recibimos foron boas palabras e compromisos que nunca se chegaron a cumprir. Houve un compromiso co Bloque de construir unha mini residencia, algo que se rexeitou por todas as forzas políticas, tanto do Goberno como da oposición. As tres forzas políticas estuveron sempre de acordo en que Becerriá obviamente non podía ter unha mini residencia, senón que ten que ter unha residencia con capacidade entre 100 e 150 plazas, con centro de día que solucione non só os problemas da capitalidade, senón os problemas de toda a comarca. Eu creo que o sentido común e a responsabilidade dos políticos algún día ten que facer xustiza a esta promesa eterna do Partido Popular. Eu creo que é o momento de que a Xunta de Galicia, que é quen ten as competencias, que é quen goberna, que é quen asumiu dende que hai autonomía, repito, todos os gobernos, a construcción desta residencia, creo que é o momento de que esta Deputación apoie iso, faga chegar esta demanda á Xunta de Galicia e que a residencia da zona que máis o necesita, que máis envellecemento ten, que máis despoboamento ten e que está sen residencia, se faga realidade co apoio de todos. O actual presidente da Xunta, en presencia de algúns que están aquí, prometeu esa residencia en Becerriá. Entón, eu creo que non é oportunismo político, é colocar as cousas no seu sitio, porque o Partido Popular de Becerriá, en Becerriá, prometía unha residencia de 300 plazas que tampouco queremos, como tampouco quixemos a residencia que nos ofrecía a Deputación de 40 plazas, porque xa non la facía o Bloque e tampouco ya aceptamos porque todas as forzas políticas en Becerriá dixemos que tiñamos que ter unha residencia pública cunha capacidade que dera cobertura á comarca e que solucionara o problema, non que o creara. Non son palabras do voceiro socialista, son palabras do deputado non adscrito nunha proposta de goberno relativa á construcción de residencias de maiores nos concellos de Becerriá e da Fonsagrada no ano 2011, no pleno de 22 de febreiro de 2011, que, por certo, contou co voto a favor do Partido Popular, e onde se explicita claramente a reivindicación de todos os grupos políticos e de todas as institucións, tanto a local como a provincial, de que era non só un compromiso da Xunta, senón unha obriga competencial da Xunta de Galicia.
e que encaixa perfectamente co que debatimos no punto anterior na moción do Grupo Provincial Socialista, na que decimos simplemente seguimos estando de acordo con isto e encima avanzamos en poñer máis diñeiro, non? Pero de todos modos, prodúcese outra cuestión neste pleno, non? Porque aquí non nos esquezamos de que estamos falando dunha cuestión moi concreta, dun concello moi concreto, que afecta, por tanto, a un deputado que é dese concello e que, na súa legitimidade, traslada ao pleno as propostas que considera, pero que se enmarcan nese contexto moi individualizado de Becerreá acompañado da figura da comarca, non? Pero esta proposta non é tampouco coherente coa enmenda que con anterioridade se fixo por parte do deputado non escrito dicente desta moción en relación á proposta feita polo Partido Socialista, onde nesa enmenda contemplaba, que polo menos houbese concertación de plazas públicas en esa residencia. Polo tanto, evidentemente, dende o Partido Socialista non vamos a aprobar esta iniciativa por coherencia con o noso plantexamento non só nesta sesión plenaria, senón por coherencia nos nosos plantexamentos en outras sesións plenarias que se desenvolveron no marco institucional e por outras sesións e pola postura que históricamente o Partido Socialista ven traendo a respecto de este asunto na provincia de Lugo. Evidentemente, isto é o que está recollido nas actas, e, como lle digo, non o decía eu, decía alguén que hoxe di algo completamente diferente. É verdade que poden cambiar as ideas e que poden cambiar os posicionamentos, pero tamén é interesante o análise de en que momento se produce esa transformación, en que momento se acomete ese cambio, porque é verdade que pasou o tempo, é verdade que se fixeron unhas iniciativas e que se fixeron outras, pero non deixa de coincidir nun contexto político moi puntual, no que a interpretación deste grupo provincial semella máis o interese que anunciábamos antes de conseguir un edificio para Becerreá que de conseguir realmente unha residencia pública, tratando de facelo, pois aproveitando ese contexto político no que é posible, no que pasamos de pedirlle á Xunta de Galicia que aborde a construcción e a posta en marcha e a titularidade e a xestión, etc., a decirlle, basicamente, á Xunta de Galicia se pode colabore e senón que o faga a Diputación. Diputación que hoxe, e que máis alá de hoxe, ten anunciado que está disposto a colaborar. Sabemos que o Concello de Becerreá cede os terreos, cede o proxecto e que conta con todas as licencias. Sabemos que a Diputación de Lugo, porque así se manifestou hoxe, o grupo político ao que pertence o presidente, está disposto a invertir diñeiro nesa construcción, que está disposto a apoiar económicamente esa iniciativa. Seguimos sin saber que está disposta a aportar a Xunta de Galicia. Seguimos sin saber que está disposto a aportar o Partido Popular na provincia de Lugo. E esa é a situación. Polo canto, tamén me parece un pouco desmedido empezar a cargar todo sobre a Deputación que recordo, e non o digo eu, díxose moitas veces, que ten un orzamento 100 veces menor que o da Xunta de Galicia, un orzamento 100 veces menor que o da Xunta de Galicia, que non ten a competencia para pôr en marcha a residencia pública de prestación pública do servicio, etc. Polo tanto, non podemos asumir este texto, non o votaremos a favor precisamente por manter a coherencia co que é a postura do Partido Socialista durante os últimos tempos. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Ben. Unha Diputación disposta a colaborar, decía vostede, señor Santos, disposta a colaborar e lembrolle a condición que poñían na súa moción no punto 17 e debatida fai escasos minutos. É unha mágoa que esta Deputación non se lembrara, unha Deputación ademais presidida por un goberno
social e progresista e que non se lembrara da zona que máis o necesita, da zona máis despoboada e da zona de maior envellecemento que ten a provincia de Lugo como é en Becerreá. Unha mágoa e, ademais, unha mágoa que se excuse tamén en que o que sería era dar unha residencia pequena e o alcalde non quería unha residencia pequena, senón quería unha macro residencia. Eu non sei cantas prazas ten, por exemplo, a residencia de Ribadeo. Non sei cantas plazas ten, se é macro ou é micro residencia. Digolle esa por poñerlle un exemplo. Miren, deixen de tratar de facernos bobos, de marear a perdiz. Eu repito e insisto, existe un acordo para a contratación desta residencia en Becerreá por esta Deputación, un acordo tomado por un organismo dependente desta institución como é o Consello de Administración de Suplusa e un acordo que, aínda que vostedes quixeron evitar, co seu voto en contra, pois aprobouse por maioría e, polo tanto, é preciso respetar. Nada máis. Moitas gracias. 3 minutos. Gracias, señor presidente. A verdade é que o portavoz do Grupo Socialista fixo bon uso da exposición de motivos da proposta deste grupo no adscrito. Aquí non se ven torear a nadie. Aquí hai un diputado que no uso dos seus dereitos e da súa legitimidade fai unha proposta que parece que non gusta a un grupo ou aos dous, non o sei. Na votación verémoslo. Non me faga referencia ao antes porque o que se tratou antes era darlle unha salida e que ustedes apoyaran, obviamente, o que había. Repito, as circunstancias políticas cambian. E o respeto á pluralidade democrática que existe en esta institución ten e debe de funcionar, que non está funcionando, non están respetando os dereitos deste diputado non adscrito. Queren resolver os problemas de toda a comarca, pero castigando a capitalidade. Iso é incongruente. Se queren facer a residencia e apoiar a residencia, teñen que ir, salvo que outro concello aporte os terrenos, aporte os medios, os recursos que aporta Becerreá, que pode ocurrir. Non habría problema e hasta poderíamos discutir. Pero non me veñan a min que a disculpa de outras residencias que eso que falamos antes xa, que volver a marear a perdiz. E levo detrás das perdices 4 meses, con mal resultado. E hoxe non vou vir aquí tamén a mareala, que estou cansado. Entón, vámoslo deixar así. Voulle dicir simplemente, por si pensan que hai algún problema, mire, Becerreá, por desgracia, como toda a zona de montaña, de 2.968 habitantes que ten hoxe, ten maiores de 65, 1.042. Maiores de 80, 433. Maiores de 86, 195. Ojalá isto non fora a realidade de Becerreá e a súa comarca. Que entonces non lles pediríamos a residencia. Estaríamos pedindo outro tipos de inversións. Entonces, ustedes sigan o seu. Manolo Martínez, e o diputado non adscrito, vai seguir defendendo esta residencia como leva defendendo na oposición e no goberno, na oposición en Becerreá, na oposición na Diputación, na oposición aquí e no goberno aquí. E vai non facer, e repito, non sei se ao final falamos de fondos públicos ou de fondos privados, de amiguismo ou non, pero aquí sí que hai acordos para beneficiar outras residencias as que eu nunca me opuxen. Non falei de localismos, nin de interés personal ou político, que tamén o podía haber nesas decisións. Nunca o cuestionei. Eu non sei por que aquí, obviamente sí, co sei, dixeron claramente fai un pouco, sopoñen, non xa sei que non a perjudicar os veciños de Becerreá, pero pensan que perjudicando ao alcalde, non deixando que esta iniciativa salga adiante, ustedes van a ganar algo. E obviamente non lle van a ganar nada. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, vocero do BNG. Para facerlle unha aclaración a Mari Teijeiro, a residencia de Ribadeo, ela estuvo ocupando durante uns meses a área de benestar, creo que sabe que son 46 plazas, unha población de 10.000 habitantes, 46 plazas. O Concello de Becerreá ten uns terreos, a Diputación pon 1.200.000 euros e a Xunta ni está, nin se lle espera, nin se insta por parte dos diputados e diputadas da oposición, dun lado e do outro, non se insta a Xunta. Non sei onde está o problema en instar a Xunta. Eu sigo defendendo a proposta presentada antes a este respecto, sigo dicindo que é a máis válida de todas, sigo dicindo que é un punto
inicial para o entendemento. Agora, se non se quere entendemento, se se quere boicotear, se se quere ter titulares de prensa, magua, porque pagan os veciños de Becerreá e todos os veciños da provincia coa deriva que o Partido Popular está levando ao respeto, sobre todo en temas tan importantes como este das residencias en xeral en temas de benestar social. 3 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. O que leva 4 meses detrás das perdices, a ver se as pilla non as pillou, en primeiro lugar, pode que teña mala puntería ou que teña moita bondade, só lle guste facer o exercicio. En segundo lugar, é evidente que está de caza. Iso é o que está, de caza. A ver se cai a peza. Pero nós non lle estamos en eso. Nós estamos en pensar na totalidade da provincia, non na peza que un cazador afortunado ou desafortunado no tiro, afortunado ou desafortunado no manexo das armas, poida ter cando dispara. É verdade que, miren, esta proposta ten moitas posibilidades de aprobarse pola maioría do Pleno. Non? Por que? Porque vai apoiar o Partido Popular. E por que vai apoiar polo Partido Popular? Porque limpia dunha responsabilidade absoluta o Partido Popular que goberna na Xunta de Galicia. Iso é o que pasa. Por iso, a directora xeral Inspectore ven a falar no Pleno da Diputación. Eu ainda teño a dúda de se fala como directora xeral non posesionada ou se fala como diputada provincial non dimitida. Pero, bueno, a cuestión é que eso. Ese é o fundamental que lles interesa para aprobar esta moción. É verdade que hai secuestrados que teñen síndrome de Estocolmo e consideran que o secuestrador é un encantador, que é unha maravilla, non? Bueno, despois pasa o tempo, pasan as terapias, etcétera, e recupéranse desa situación. Mire, este tema, e sábeno vostedes, en este tema tamén, é un tema capital nas negociacións de cara ao proxecto de orzamentos para a Deputación Provincial de Lugo. E de verdade dígolles que a miña interpretación é que vostedes están secuestrados por unha iniciativa concreta de un concello en concreto e con ese secuestro seus pretenden secuestrar o goberno da Deputación. E o goberno da Deputación non se deixa secuestrar, e moito menos por secuestrados con síndrome de Estocolmo. El tiempo dará e quitará razones. Sempre foi así. Nós vamos a seguir insistindo en traballar sobre a totalidade da provincia. Cando queiran localismos, cando queiran individualismos, cando queiran personalismos e protagonismos propios e non colectivos, non veñan a buscar o Partido Socialista porque abondosamente temos demostrado que non se atoparán con el. Non é así. Por iso non vamos a apoiar esta iniciativa e mantemos o noso compromiso cos veciños de Becerreá e de toda a comarca da montaña e de toda a provincia de Lugo do noso empeño de que haxa oferta, máis número de plazas ofertadas públicas de acceso para todo o mundo e que estamos dispostos a poñer diñeiro para conseguilas, cando a Xunta nos diga tamén que é o que quere poñer. Hoxe falamos de 1.200.000 euros. Non nos pechamos a outras negociacións. Agora, pechámonos o imperativo de que unha cuestión intrínsecamente local e de ámbito moi localizado sexa utilizado como instrumento de negociación política máis alá do ámbito do propio feito, comprometendo e cuestionando o desenvolvemento de iniciativas en toda a provincia simplemente para o que queren facer daqui, que exhibir que son 13. E xa sabemos, son 13. Son 13. Non pasa nada. Eso pasa nas millores familias. Moitas veces, pois, un dos membros da familia descubre que está enamorado de outra persona e vaise con ela e non pasa nada. Hai un sufrimiento, choran os fillos, choran os irmãos, choran os primos e choran os amigos. E dentro dunhos meses están contentos porque o seu pai ou porque o seu amigo está con quen realmente quería. E nós en eso hasta estamos satisfeitos.
Por iso non temos problema ningún en sean 12, 13 ou os que veñan detrás, señora Candia e señor Ernesto. Os que veñan detrás, non pasa nada. 3 minutos ao vocero do Partido Popular. Sí. Bueno, eu agradezo o interés deste goberno polo meu nomeamento como directora xeral e seguro que se alegrando o mesmo, cuestión que tamén agradezo. Pero, de momento, son Mari Teijeiro, deputada provincial e concelleira electa. E miren se me gusta que sigo aquí. Polo tanto, pois miren, mire, señor Santos e señor Veiga, para pedir responsabilidades penso que primeiro hai que asumir as que un ten. Polo tanto, eu repito e repítome, cumpran a súa palabra e despois demanden o cumprimento das promesas de outros. Vostedes, repito outra vez, no 2008 estaban no goberno da Xunta de Galicia e negaron a oportunidade ao Concello de Becerreá de ter esa residencia. Polo tanto, novamente, obras son amores, nada máis. Un minuto. Sí, gracias, señor presidente. Espero que me falte. Despois do emotivo discurso do portavoz do Grupo Socialista, non me queda nada máis ou moi pouco que dicir. Simplemente que alégrome moito que traballen por provincia. Estou falando dunha residencia por unha comarca. Xa yo expliquei antes. Non sei se Fonsagrada é a provincia ou Ribadeo era a provincia, que non lles envidio nada. Ojalá funcionen pronto e estén ben, pero Becerreá tamén é provincia. E ten unha persoa aquí que o vai a defender. E despois, polo resto, dixeron cumprir a súa palabra. Mire, é triste, eu non quería dicirlo, pero ao final, escuitando estes discursos de síndrome de Estocolmo, de Ribadeo, de non sei que, de amor, de cariño, de amigos, é triste que o que eu estou pedindo hoxe ofreceronmo a min dúas persoas ou máis do Grupo Provincial Socialista cando me trataban de comprar, non sei se prostituir políticamente, tomen ese aspecto, si de sodomizarme políticamente, non había problema ningún para facer esta residencia en Becerreá. Ao contrario, era a primeira acción que se iba a facer. Obviamente, a este diputado doeulle moito que intentaran comprar os seus propios compañeiros de grupo. E díxolles que non. Pero agora a potestade miña e vou na exercer. E lamento que veñan aquí con discursos vacíos, huecos, que non valen para nada, simplemente para tratar de seguir mareando a perdiz. E costes ou non, si o Grupo Popular é coherente co acordado en Suplusa, esta residencia vai salir adiante. E a ustedes pídolles que acaten os acordos de Suplusa, que non os acataron, siguen sendo uns trileros, tratando de eludir os acordos maioritarios. Oye, trilero serás tú, Trilero serás tú, sí. Vale, e se corta. Sí. Delle a palabra e ya termino. Por favor. Señor Martínez, non insulta a naide, vale? Que trileros nin que la respeto. Quen eres tú? Tránfuga, me cago en Dios. Quen eres tú? Quen eres tú máis con trilero? Que toda a vida e mentre pagaron traballabas. Lino. Por favor. Por favor, vamos a ter calma, por favor. Manolo, pídolle que non insulta a naide. Eu creo que pídoche que non insulta a naide porque non te vou votar a ti do pleno. Sinto moito, pero creo que xa está ben de cachondeo, Aquí estamos serios, o vacile fora na discoteca. Sí, está nun plan, non me diga máis nada. E non insulta a naide, repítollo, vale? Señor presidente, si estar de cachondeo e pediría que cumplan os acordos de Suplusa, que cumplan os acordos do Pleno, que cumplan a súa palabra, obviamente estou de cachondeo. Nada máis e moitas gracias. Ben, unha vez debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Décimo segundo punto. Conta da resolución da presidencia
Fronte ás resolucións da Presidencia adoptada durante o mes de decembro de 2015. Non hai comunicacións de Presidencia, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Do Grupo Provincial. Señor Presidente, como lle anunciei na moción registrada en tempo e forma, quero que se intente o debate da proposta que levei sobre a modificación da relación de postos de traballo como asunto de urxencia e quero que se posicione novamente como presidente para a súa votación. Se lle dixen que quedaba sobre a mesa. O tema quedaba sobre a mesa. Non sei se... No caso de ser moción de urxencia, aplica o mesmo artigo tamén o señor secretario. Hai que votar urxencia. Señor Presidente, unha cuestión de orde quería plantear tamén. Parece ser que o que propón a señora voceira do Partido Popular é debatir a urxencia dunha proposta que quedou encima da mesa na orde do día. Considero se é oportuno que o presidente pregunte ao secretario xeral da Deputación Provincial presente en este pleno sobre a viabilidade de convertir en urxente unha moción que xa tuvo o seu tratamento ou quedou encima da mesa recollida na orde do día e, en todo caso, de non estar contemplado ou non estar recollido eso no reglamento e de máis ordenación que afecte a tramitación de mocións nas sesións plenarias das diputacións provinciais, se pode someter a votación de urxencia dunha proposta, sexa cal sexa, presentada sin telo feito por rexistro ou, polo menos, con certa antelación e con coñecemento por escrito, precisamente, facendo sinalada mención desa tramitación de urxencia. Non sei cal é o procedimento a seguir. Entiendo que lo que se pretende es incluir en el orden del día una moción por urgencia. Eso es lo que se pretende. En el orden del día no, para debate en la sesión plenaria una moción de urgencia. Bien. Si no está en el orden del día no se puede debatir. O sea, que entiendo que lo que se pretende es incluir una moción en el orden del día por urgencia. Se puede incluir una moción en el orden del día por urgencia, con lo cual estaríamos en la misma situación que en el asunto que se ha dejado sobre la mesa. Dado que el portavoz do Partido Socialista se referiu á Secretaría Xeral e toda vez que o artículo 110 no último párrafo, cando alude a dudas de legalidade, dice que debe de ser informado por Secretaría ou por intervención, e os dous informes, se non recordo mal, que lle escoitei ao presidente, eran un informe de recursos humanos e era un escrito dos representantes sindicais. Agradecería se fose tan amable se secunda esa ilegalidade na proposta ou de dudosa legalidade na proposta que queríamos someter a debate. Vamos a ver, o asunto das modificacións da RPT non é un asunto que teña informe preceptivo desta Secretaría. Os asuntos que teñen informe preceptivo desta Secretaría son aqueles asuntos que teñen unha maioría cualificada ou aqueles que este así disposto por disposición legal. O asunto ven informado por unha unidade administrativa de carácter xurídico que é o Servicio de Recursos Humanos, no que duda o que pon de manifesto determinados aspectos en relación coa moción. Entón, esta Secretaría remítese nese sentido aos informes xurídicos existentes, posto que non ten obligación preceptiva de informar. Iso por unha banda. Cuestión distinta ao que se está plantexando en este momento. En este momento se está plantexando a inclusión por urxencia na orde do día dun asunto que non está incluído na orde do día. A resposta sobre a votación da urxencia de inclusión dun asunto na orde do día é afirmativa. Si se propón por urxencia e se ten maioría absoluta, pódese incluir na orde do día. A situación a que estaría esa moción, ao ser unha moción que xa foi tratada no asunto número 2, sería exactamente a mesma. Se o presidente non, como ten solicitado o diputado delegado de Recursos Humanos, solicita que quede sobre a mesa, o presidente ten a facultade de deixalo sobre a mesa, si non o declara de urxencia, como xa repetín. O presidente, se non entendín mal, decidiu deixalo sobre a mesa aducindo dudosa legalidade.
O reglamento orgánico desta institución, cando o motivo para deixalo sobre a mesa pon en dúbida a legalidade da proposta, remite á Secretaría e á intervención. Aínda así, prégolle, por favor, que relea o informe de Recursos Humanos e que indique en donde apunta a unha posible ilegalidade na nosa proposta. Vamos a ver. En este caso é que a Secretaría, volvo a repetir, señora Candia, non ten ningunha dúbida en canto á legalidade porque está informado desde o punto de vista xurídico polo Servicio de Recursos Humanos. É dicir, a Secretaría, pola miña banda, non ten ningunha dúbida sobre a legalidade do informe emitido por Recursos Humanos, polo tanto, esta Secretaría non solicitou que se deixara sobre a mesa. A solicitude de que se deixe sobre a mesa. Perdón. Unha solicitude que se fai por parte do diputado delegado da área. O propio informe, na última parte, indica que, tendo en conta o que antecede, en opinión de quen emite este informe, o que parece máis operativo é impulsar a tramitación deste expediente conforme as normas establecidas. Máis operativo. En ningún momento este concepto debe interpretarse por irregular ou ilegal. E darlle terminación mediante resolución do órgano competente resolvendo sobre as alegacións formuladas dentro de prazo. Insisto, considero-i máis operativo, aínda que só quede sirva, porque evidentemente a actitude do presidente coñecemos a que é, e sendo prudente toda vez que no meu punto non se me deixou explicar, tampouco hai que recoñecer que contaba con esta reacción, porque é a primeira vez que ocorre semejante circunstancia, quero que quede claro que o informe en ningún punto aduce a presuntas irregularidades ou duda da legalidade do acordo. É por operatividade. Aínda así, sométome á súa decisión, como non pode ser de outra maneira, como máis... Señor presidente, quería tamén por cuestión de orde solicitar unha aclaración, porque ou eu non entendín o que pasou na sesión plenaria ou a señora Candia non escoitou o que pasou ou non o asimilou. Entón, igual, a seguinte proposta ao Consello de Suplusa é facer centros auditivos. Pero, bueno, ceñíndonos á cuestión, eu entendo que no punto de debate da moción presentada polo Grupo Provincial Popular, o presidente dixo que o reglamento da Deputación Provincial de Lugo, no seu artigo 110, contempla que sobre un asunto que figura na orde do día existe unha solicitude de un deputado membro da corporación. Non a interrumpín cando vostede falou, estou pedindo unha aclaración ao presidente para saber se entendeu mal vostede, se eu entendín mal ou se vostede está dicindo o que non pasou ou estou dicindo eu. O artigo 110 do reglamento contempla que a petición de un deputado, un asunto que este incluído na orde do día, pode quedar encima da mesa. Mais aló da motivación ou non que conteña a solicitude do deputado. O presidente, en atribución dese artigo, di que o asunto, por petición do deputado provincial delegado de Goberno Interior e Asuntos Xerais, queda encima da mesa. Pregúntase ao secretario, o secretario confirma esa posibilidade e di que a fórmula para que se produzca o debate e posterior votación e aprobación ou non sobre o asunto a tratar depende de que o presidente o declare de urxencia. E o presidente, argumentando os motivos que considera, xustifica que non o declara de urxencia. Polo tal, non procede o debate nen votación dese asunto. Eu entendo que iso é o que pasou en este pleno, facendo a vocación o presidente a que tiña dúdas sobre a legalidade do procedemento, da fórmula do procedemento empregado para a modificación da RPT que vostedes propoñían. Dúbidas que calquera pode ter, pero o que fixo o presidente foi queda un asunto sobre a mesa a petición dun deputado provincial e non declarar a súa urxencia despois de ter pasado eso para o seu debate posterior votación e aprobación se procedese. Se me permite, presidente,
porque o seu voceiro sempre ten unha clara discrepancia entre o que vostede dixo e o que lle gustara que vostede houbera dito, porque durante todas as reunións ás que asisto ten a mala costume de correxilo, enmendalo ou incluso poñer na súa boca cousas que non acabou de dicir que ao mellor pensaba. Pero en todo caso, como vostede, e someténdome novamente á súa decisión e o presidente, e así o respeto, interesábame encarecidamente que quedase claro que esta proposta, en base aos informes que constaban no seu poder e que eu tiven que ler nesta sesión, o único que se referenciaba era a un tema de operatividade, o informe de recursos humanos. E iso é o que quero que quede claro, porque baixo ningún concepto quixera que levase a interpretación de que este grupo pretendera que vostede, como presidente, ou o resto dos compañeiros, cometesen algún tipo de irregularidade. Aínda así, e como vostede o puxo en dúbida en base aos informes que tiña no seu poder, quixen tamén reler o artículo 110 por si esa era a razón pola que quedaba sobre a mesa. Aclarado que a razón pola que queda sobre a mesa é que o pido o deputado, que está no seu lexítimo dereito de persoal, porque non lle gusta ou non considera adecuado entrar no fondo desta proposta, como mínimo voume tranquila porque as cousas quedan claras, pero que non haxa ningún intento de confundir a ciudadanía. Aquí non había ningún informe que aducira ilegalidade nesta proposta. Podo intervir, perdonade, é que fun o propoñente, non quixen intervir, pero vou ler, porque aquela leo final e o leo todo. A moción no seu contido material non pode ser asimilada a un escrito de alegacións, xa que propón unha modificación por omisión dunha parte dos postos incluídos no acordo de pleno inicial, que polo momento en que se formula, transcurrido amplamente e rematado o plazo, otorgado polo direito de alegacións. Pode resultar extemporáneo. Punto primeiro, polo que non estamos de acordo co que está dicindo. O non incluírse no texto da referida moción ningunha motivación para xustificar a exclusión de determinados postos de traballo incluídos na proposta inicial aprobado o 28 de abril de 2015, a súa aprobación pode incurrir en vicio sustancial derivado das inobservancias do previsto no artículo 54 da Lei 30/92 de 26 de novembro de réxime xurídico das administracións públicas e procedimento administrativo común. Igualmente, a aprobación da moción no seu contido literal co resultado modificado parcial que se pretende sin justificación e amparándose nas valoracións técnicas que figuran no expediente en trámite pode afectar a expectativa das persoas que ocupan determinados postos, sobre todo os que se omiten, sen motivar dita decisión. É dicir, ustedes están intentando capar un acordo plenario que se tomou e que se acordou ca maioría da representación dos traballadores. Os propios traballadores, firmantes do acordo, lle dicen a ustedes que iso é así. Non poden, e os que son alcaldes aquí saben, ustedes levan unha proposta de plan xeral ao pleno en donde aproban un cementerio e unha zona residencial e, pois, vía dunha moción, van ustedes e presentan unha moción de urgencia e modifican eso sin haber sometido a proposta inicial, sin haber resolto as alegacións e sin haber... Non pode ser, non se pode tomar os acordos tan a lixeira. Isto, estamos falando de negociación colectiva, estamos falando do salario dos traballadores e non estamos aquí para lucirnos nun pleno de que si defendemos ou non defendemos, non. Ustedes o que veñen é acapar o acordo inicial en base a unha ilegalidade, co cual, por eso mismo, eu pido que quede fora para non ter que votar unha ilegalidade. Eu creo que non debíamos afondar máis neste tema, porque xa está... En todo caso, a urxencia ten que votarse, non? Non, eu creo que non. Vale, moi ben. Eu entendo que non, é que está sobre a mesa. Eu creo que queda suficiente debatido o tema, non? Os deberes nos fixo vostede que aprobou no 28 de abril, nin se lle espera. Ten que facer os deberes. E non se penso que xa va tirar ampliamente. Señora Cándida, a ver, vamos a...
Limítese a falar cando lle toca, home. Limítese a falar cando lle toca tamén. Un pouco de respeto lle pido tamén, home. Tengo personal un pouco nervioso. Non ten a palabra. Pero... Non ten a palabra. Joder, é que somos... Rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Hai tres preguntas do Grupo Provincial Popular. Unha de 29 de decembro, que está pendiente, de 2015, e outras dous de 25 de enero. Gracias. A Diputación Provincial de Lugo financiou íntegramente... Un momento, non son tres, son 4 preguntas. Vou contestar as 4 preguntas, pero o límite é a facer 2 por pleno, que é no que quedamos, é no que lles toca. Son 4. Temos 2 preguntas presentadas, presidente. Débenos unha... Temos só 2 presentadas. Ten unha do pleno pasado, que son 2. É dicir, sabe perfectamente que son 2. Do pleno pasado quedou unha pendiente usted de contestar. Mais 2 deste mes. Claro, máis 2. Son 4. Como que son 4? Sí. Na do mes pasado ten unha referido ao de Valadouro e outra a de Madrid. Esos son 2 preguntas. Sí. Bueno, pues, e agora ten outras 2. Son 4. Queda claro? Ou sumamos mal? Eu creo que na do mes pasado, señora Candia, fai 2 preguntas nunha. Foi sin querer. Bien. En cuyo caso, señor presidente, podo darlle lectura, entón? Sí, podo. A Diputación Provincial de Lugo financiou íntegramente a construción dunha piscina climatizada con spa no Concello da Pastoriza. A adxudicación desta actuación con importe de 1.532.484,32 euros aprobouse por resolución da Presidencia de data de novembro de 2009. No ano 2013 rematouse a construción desta piscina e dende ese ano aínda non se puxo en funcionamento. Anto exposto, traslado a seguinte pregunta. Señor presidente, cando se ten previsto poñer en funcionamento a piscina climatizada no Concello da Pastoriza e cal é o modelo seleccionado para a súa xestión? Gracias. Vamos poñela en marcha o antes posible. De feito, ya foi unha visita cos técnicos e o modelo de xestión será o que mellor se adecue á situación. A nosa idea, usted sabe, supoño que o Concello no 2007 firmou un convenio con esta Diputación, digo Concello porque naquele momento era alcalde do Partido Popular, no que se comprometía a manter e a poñer en marcha a piscina o Concello. Dudo que ahora mismo eso sexa posible, pero bueno. Gracias, señor presidente. Eu simplemente dicirlle que agradezcolle moito que tuvera ben contestarnos 4 preguntas, pero do modo que contesta usted, pudo haber contestado 400. É dicir, eu entendo que a Diputación terá que ter un modelo de xestión para unha piscina pública, dice o que máis se adecue, e cando vai terminar, pois cando se poda. En cuyo caso, gracias. Pode dixen yo antes. É diferente. Sí, señor presidente. O 24 de xaneiro de 2016, un medio de comunicación publica unha noticia na que se recollen as queixas dos propietarios veciños da casa número 11 da Rúa de San Marcos, sede de Suplusa, xa que a súa cornisa boa sobre o solar da casa número 13. De feito, os propietarios da casa número 13 da Rúa San Marcos están dispostos a levar ao xulgado ao Concello de Lugo e á Deputación Provincial se non se resolve este problema, comunicando isto mediante un escrito registrado no Concello de Lugo. Ademais, este asunto xa vén de máis tempo atrás. No ano 2012, os veciños empezan a realizar as primeiras queixas. No escrito registrado no Concello de Lugo faise constar que foi a raíz da denuncia presentada polos mesmos que afirman que se iniciou polo Concello un expediente sancionador polas obras efectuadas na casa número 11 da Rúa San Marcos, cuxa cornisa boa sen autorización sobre o tellado da casa número 13. Segundo a información coa que conta quen firma, o dito escrito registrado no Concello, a raíz do expediente sancionador por parte de Suplusa, presentouse unha solicitude de legalización das modificacións introducidas e parece que houbo informes técnicos negativos. No mesmo documento, indícase que, dadas as circunstancias, o edificio de Suplusa non debe de ter licenza de utilización e, pese a elo, desde fai algúns meses estáse utilizando.
A gravidade desta información incrementase, neste caso concreto, xa que quen comete a mesma e incumpre coa legislación urbanística máis básica é a Sociedade Urbanística Provincial de Lugo. Estamos ante unha situación na que se ven involucrado nada menos que dúas entidades locais, o Concello de Lugo e a Deputación de Lugo. Ante o exposto, trasládase a seguinte pregunta. Que medidas vai adoptar en relación a este tema o Goberno que vostede preside? Mire, eu pediñe un informe técnico aos técnicos, obviamente, da Diputación e que teñan responsabilidade no tema urbanístico este. Eles o que me informan é que nin a cornisa nin a cubierta invaden a propiedade da casa veciña. Isto é dado que simplemente cubre parcialmente el ancho de la pared medianera, que a medianera, en principio, é o tema en cuestión é a medianera, según eles, non é de naide, a medianera prácticamente, aparte de ser dos dous, non é mitad de un e mitad do outro. Entón, o que me contesta aquí no informe é que nin a cornisa nin a coberta invaden a propiedade veciña. Creo que hai unha visita pendiente dos técnicos do Concello de Lugo para examinar se lles vale así, e se non deixa de ser un litigio entre dos propiedades que tenemos que resolver, e se temos que facer unha modificación, obviamente tenemos que facela, pero, bueno, polo que me dicen os informes técnicos, eles consideran que cornisa non invade para nada a propiedade da outra señora. Queréis un informe, non hai problema ningún. Hai tamén dous rogos do Partido Popular de data 22 de enero de 2016 con número de rexistro 1362 e 1365. Na sesión plenaria celebrada o día 29 de decembro de 2015, dende o Grupo Provincial Popular, rexistramos unha pregunta en relación a que varios concellos presentan a conta xustificativa e solicitarán o aboamento do anticipo en relación a distintos convenios aprobados nas xuntas de goberno do día 25 de setembro e do 2 e do 6 de outubro de 2015, e que aínda non foron aprobadas pola Diputación Provincial de Lugo. Concretamente, preguntamos cando tiña a Diputación de Lugo previsto aprobar as contas xustificativas presentadas e o aboamento dos anticipos solicitados dos convenios de colaboración aprobados nas xuntas de goberno referidas de setembro e outubro. A resposta de usted, señor presidente, foi textualmente a seguinte: o antes posible, supoño que agora tamén a principios de xaneiro, se non hai novidade. Polo exposto, o Grupo Provincial Popular roga que a Diputación Provincial de Lugo aprobe as contas xustificativas e o aboamento dos anticipos solicitados dos convenios de colaboración aprobados nas xuntas de goberno referidas a setembro e outubro. Gracias. Tomamos nota e procederemos o antes posible. Hai outro rogo. Unha estrada de titularidade provincial que comunica as parroquias de Santa María Maior e Santo Tomé, nos concellos de Mondoñedo e Lourenzá, ten un punto importante de perigosidade, está ao lado do embalse. Nunha destas carreteras, no corto espacio de tempo que presidín a institución, colocouse vallado que afectaba tamén a unhas vivendas, pero iso quedou solucionado, que era un rogo que se viña xa registrando dende hai moitos anos, pero neste caso non nos deu tempo. Eu prégolle que o visite, vexa a perigosidade e coloque un vallado. Houve varios sinistros e o resultado é que o vehículo cae no embalse co peligro que iso supón. Tomaremos nota e mandaremos os técnicos a mirar. Señor presidente, se nos acepta contestar as 4 preguntas, quédanos as outras 2 pendentes. Xa lle dixen que sí. Sin que sirva de presidente. Un era referido a conta xustificativa de Valadouro. Eu creo que xa tuvaste acceso a ela. E non se vos pasou a copia porque estaba en tesorería ou algo deso. Estaba procedendo a pagamento. Nestes próximos días, sin problema ningún. E outra era da sentencia de Matres, que teño en presidencia, que dou río. Pensei que traía hoy, se queréis paso la hora ou senón mañá, cando queres. Non hai problema ningún. Se non hai máis temas, levantamos a sesión.